Hola, sí. Sí, ahora, muy bien. Bueno, boas tardes a todos. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario en primeira convocatoria do 30 de setembro de 2021 ás 20 horas. O primer punto do orden do día é a aprobación da ata da sesión plenaria do 24 de xuño do 2021. Algúnha alegación? Sí? Ten a palabra. O micro. Sí, boa noite. Ben, no apartado de rogos, que non quedou explicado moi ben o que quixen decir co quitamedos de Cubelo, e é que cando se fan as talas queda ali perigosísimo, sobre todo a baixada. Entón, pois sería desde aquilo ben sabemos que é moi empinado todo, e dotar de medidas de seguridade pois o máximo que se poda todo aquel traxecto. Grazas. Vale, moitas gracias. Moi ben, pois, se lles parece, pasamos á votación. Votos a favor? Antonio. Vale. 2, 4, 6, 8, 10. 13 votos a favor. Carlos tamén? Vale, vale. Entonces, espera. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15. 15 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto Explico, perdón, abstéñome porque non asistín ao último pleno. Vale. Entonces, 2 abstencións. Moi ben. Punto número 2 é o expediente 1183/2021, aprobación da conta xeral exercicio 2020. Señor Rodríguez, ten a palabra, non? Señor Antonio, ten a palabra? Sí. Perdón. En canto á conta xeral, a ver, isto reflexa o pouco traballo realizado durante o exercicio do 2020. O equipo de goberno, bueno, así queda reflexado no informe da intervención, vale, no que di que nin tan siquiera foron capaces a licitar meridante parte das obras procedentes do exercicio anterior, e non só o Pazo de Gaiáns ou o Clube de Remo, senón tamén o POS do 2019 e os 6 adicionais, non? A ver, isto ven reflexado no grado de execución do gasto que acadou un 77,14% dos créditos definitivos, é dicir, que o remanente de tesorería do que veñen presumindo, vale, non é debido a unha xestión eficiente, e a conseguir subvencións tanto para o gasto corrente como para a inversión, senón que se debe a unha falta de traballo para executar o mínimo exixible na xestión dun concello. Como son as obras do POS ou, por parte, a ver, nós aquí xa anuncio que nos vamos a abster na votación. Moi ben. Algo máis? Continúo? Vale, moitas gracias. Señor Raquel? No? Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todos. Para dar cumplimento ao decreto legislativo que corresponde, logo de ser dictaminada pola Comisión Especial de Contas e ser sometida a exposición pública, sin ter recibido ningunha reclamación, reparo ou observación, propónse para a súa aprobación definitiva a conta xeral correspondente á anualidade contable do ano 2020, que presenta, a modo de resumen, as seguintes cifras. En dereitos recoñecidos netos, 15.122.919,25 euros. En obrigas recoñecidas netas, 13.362.864,77. Polo tanto, un resultado orzamentario logo de axustes de 2.556.463,54 e o remanente de tesorería para gastos xerais da conta deste ano 2020 de 3.870.118,51 euros.
Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, primeiro turno. Sí, ten a palabra. Bueno, como ben dicía o compañeiro Luís de Corporación, pois nós vámonos a ter este tema. Evidentemente, é un documento técnico legal que reflexa, feito por os habilitados nacionales, que reflexa a situación do Concello desde o punto de vista técnico e legal. É verdade, como dicían aquí compañeiros, que ven a demostrar que hai moitos cartos por a ineficiencia, por a falta de xestión, a baixa execución do presuposto, co cual redunda en menos obras e servicios, un período de pago 10 veces superior ao que tiña o anterior goberno, 70 días, hoxe en día é de 90 días, neste trimestre, na economía na conta xeral, vamos empeorando, non se pagan a proveedores, cartos hai, non se fan inversións, non se fan servicios suficientes acorde á liquidez que temos no Concello, pero si hai un exceso de gasto superfluo. Isto, claro, é como consecuencia de que non se fixeron presupostos, é a conta xeral dun goberno en parálisis. Non temos nada máis que decir. Moitas gracias, señor Dieste. Señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, nos imos a votar a favor da aprobación da conta xeral. Gracias. Moitas gracias. Segunda intervencións? Non? Señora Dores? Non? Señora Raquel, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. En este momento que se está facendo un regulamento de funcionamento que sí que é certo que o mellor tiña que haber estado antes aquí, pero, bueno, nunca é tarde se a dita é boa, e que, de algún xeito, bueno, tamén se veu que ao longo destes anos pois tamén estuvo tendo unha actividade importante de formación, unha actividade importante de creación de emprego, unha actividade importante de impulso á actividade no noso Concello. Nese sentido, calquer paso que vaya nesa liña, que siga apostando por ese centro como un lugar onde os veciños e as veciñas do noso Concello poden acceder á formación, poden establecer a súa actividade económica e profesional, pois creo que é importante, non? Por iso, evidentemente, además nesta é a aprobación inicial do regulamento, o noso grupo vai apoiar, pero, evidentemente, tamén quixera facer esa reflexión da historia que hai detrás dese centro de formación e viveiro de empresas que temos no polígono industrial e que, ademais, instar ao Goberno a que siga apoiando o centro, a que o siga dinamizando, a que siga buscando axudas e apoios para que ese centro teña actividade e ese centro sexa un impulso económico tamén para o noso Concello e para a formación da nosa xente e dos boirenses e da vecinade e da xente do noso Concello. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez. Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, dende BNG tamén nos alegramos de que o viveiro de empresas se poñen en marcha, en funcionamento. Ben agora este pleno unha aprobación inicial dun regulamento. Dende BNG, cando é a aprobación inicial, o que solemos é absternos polo motivo de que vai a ir o documento a exposición pública e sempre pode haber algún colectivo ou algunha persoa interesada que poida mellorar a proposta, que faga alegacións ao propio documento. Como é un documento, ademais, moi técnico, que nós ao mellor non chegamos a todos os coñecementos, nin a todo o que nel se inclúe, pois entendemos que a mellor maneira é que nos absteñamos por si se presenta logo algunha emenda para poder melloralo e logo xa na aprobación definitiva pois vamos vendo. Vale. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Treus, ten a palabra. Hola. Vale. Bueno, boas tardes. Traemos aquí ao pleno do Concello de Boiro o regulamento do viveiro de empresas. Viveiro de empresas é zona coworking, que está dentro, efectivamente, do centro de formación. Traemos, entonces, un regulamento que mostra o traballo de todos, de 3 gobernos diferentes e de administracións diferentes. Locais, bueno, provincial que é local, e autonómica. Temos un centro e unhas instalacións que é unha envidia para moitos concellos, e isto coméntanos sempre, e é unha cuestión que debemos aproveitalo e estar orgullosos por este feito.
estos textos foron enviados por correo electrónico adiantados ás diferentes forzas e depois pasaron polas comisións informativas e, en síntesis, bueno, o objeto principal é regular e establecer unha serie de normas de funcionamento, xestión e admisión para persoas físicas e xurídicas do coworking, que se denominou como Emprende Lab Barbanza, que forma parte da rede de coworkings da Deputación da Coruña e do propio viveiro de empresas do Concello de Boiro. Ademais do obxecto, para que? Para impulsar a creación e posta en marcha e consolidación de empresas, para fomentar o traballo en común e a cultura colaborativa, para apoiar as persoas emprendedoras, para axudar no desenvolvemento empresarial e, en síntesis, contribuir á diversificación da economía municipal e provincial, en este caso. Darlle unha cobertura inicial aos emprendedores, PEMES e autónomos e, como xa dixen, contribuir á creación. Establécese, así, dúas cuestións que me parecen salientables. Establécense, mencionar tamén que buscouse e analizouse diferentes regulamentos, ordenanzas fiscais e non fiscais de diferentes municipios, Ribeira, Carballo, Vedra, o propio coworking que leva a Deputación Provincial, e este mismo texto, ademais de ser enviado ás forzas políticas, foi enviado tamén á Asociación de Empresarios, aos técnicos da Cámara de Comercio de Santiago e aos propios técnicos da Deputación da Coruña. Todos os aportes eses iniciais, digamos, despois xa vos enviamos o que sería este texto definitivo, entre comillas. Como se decía, establecese un prazo máximo de acollida do coworking de 18 meses con prórroga de outros 6, ao igual que no resto de coworkings da Deputación da provincia, e no viveiro de empresas un servicio de acollida de máximo 2 anos sen posibilidade de prórroga, ao igual que en outros viveiros que temos nesta comunidade. Como se mencionou ahora mismo, teño aquí apuntado, é unha aprobación inicial. Se aprobamos isto, terá unha exposición pública onde se recollen as alegacións, respóndese nas alegacións e despois viría xa un período de unha aprobación definitiva, digamos. No caso de que teñas algunha pregunta ou un aporte. Moitas gracias, señor Treus. Señor Dieste. Bueno, nos en este primeiro punto, ben como decía a compañera do bloque, vamos a absternos, a ver que pasa, un documento técnico, vai haber alegacións, tanto políticas como privadas, políticas no bo senso, porque evidentemente a isto hai que mirarlo dun aspecto positivo, e aquí, tanto o BNG, que tuvo, estaba Dolores tamén daquela, no goberno tiveron a oportunidade de facer o edificio, a instalación da cociña, e despois nos rematamos, habilitamos todos os servicios, fixemos unha aula de informática, fixemos unha aula para favorecer o emprego, para a asistencia en servicios sociales, tanto na casa como fora da casa, para servicios públicos e privados, fixemos distintos cursos ali, tanto de hostelería, de bar, etcétera, de xardiñería, etcétera, e vou recordalo. Bueno, eu que lamento é que nos tivemos a oportunidade de empezar o coworking, pero bueno, usted sabe que viaxamos eu máis usted varias veces, cando usted era presidente da FEP, a Diputación, lle deron a volta, nos mandaron, aconsellaron facer outra cousa, fixemos outra cousa, pero non nos deixaron empezar. Unha pequena crítica cariñosa ao presidente da Diputación que nos pedía un papel e outro, pois non logramos empezar. Estamos 2 anos e medio máis aquí, e ainda seguimos igual. Tratou usted igual que a min. Moi lento, non? Nos vámonos a abster, é unha aprobación inicial e non temos moito máis que decir, esperar que sala ben, bueno, porque se se aplica ao que é a economía local, aos servicios e a especialización que temos nós e o noso tecido productivo, pois benvido sea. Moitas gracias, señor Dieste. Señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Bueno, nós somos da opinión de que a infraestructura segue a estar infrautilizada. Creemos que ten unhas características que permiten sacarlle maior rendemento. Apostamos incluso porque se faga con formación regrada
e incluso pois, estudar a implementación, como en algunha ocasión xa plantexamos, de un curso ou dun ciclo, perdón, senón superior medio de hostelería. Consideramos que é unha actividade que repercutiría de xeito directo no sector da hostelería e en outros moitos sectores de unha maneira tangencial. Entón, bueno, vamos a ver se en algún momento se pode plantexar esa posibilidade e ser quen de sacar adiante esa opción. Mentras tanto, aquí agora o que estamos falando é de que existan unhas bases que regulen o funcionamento de un centro que xa ven funcionando en outro rango, digamos, inferior, e que o ven facendo sin que existan estas bases. Por lo tanto, entendemos que, sen perxuicio de que logo se someta a exposición e as alegacións que correspondan, en principio, nós, despois de darlle lectura ás bases, imos a votalas a favor. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García. ¿No? Sí, ten a palabra. No, nada, simplemente vamos a apoyar vamos a apoyar este punto. Muy bien, muchas gracias. Señora Torrado, ¿no? Señora Suárez. Señor Treus. Muy bien. Pues si parece, empezamos ca votación. Votos a favor. Oito votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 9 abstencións. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 4 e o expediente 5263/2021, aprobación se procede do ditamen de modificación do título 10 das bases de execución do orzamento prorrogado do 19 e aprobación do expediente de modificación de créditos número 27/2021 de créditos extraordinarios e suplementos de crédito por importe de 326.389,73 euros financiado con remanente líquido da tesoría para gastos xerais. Primer turno de intervención, señor Rodríguez, señor García, senadores. Ten a palabra. Bueno, a ver, evidentemente a proposta das nominativas vimos sempre dende o noso grupo pois facendo observacións ao respecto porque evidentemente entendemos que hai que facer un traballo de campo importante a hora de establecer criterios obxectivos no reparto das distintas subvencións a entidades deportivas, culturais, sociais do noso concello. Pero certo é que estamos á altura do ano na que estamos. Xa nós o ano pasado tamén advertimos desta situación, xa en aquel momento pois tamén fomos críticos nese sentido, no que pois, habría que facer un esforzo importante para, de algún xeito, regular os criterios que serían tidos en conta pola Corporación Municipal a hora de asignar unha cantidade tan importante dos recursos municipais ás distintas entidades, xa non só porque incluso facilitaría a labor do propio goberno a hora de efectivizar ese reparto, sino tamén porque incluso os clubs, as asociacións, as entidades sociais, pois un pouco saberían cales son esos criterios que se teñen en conta por parte da Corporación Municipal a hora de desenvolver a súa actividade e incluso poderían encauzar a súa propia actividade pois un pouco en base a eses criterios, non? Pero o que é certo que estamos á altura do ano no que estamos, que as entidades deportivas, culturais e sociais do noso concello pois precisan das distintas achegas e que ademais incluso en algún dos casos pois como novidade este ano pois inclúe algunha das propostas que en concreto trouxemos nós nunha das nosas mocións, en concreto entendíamos que había pois un agravio en canto a un rapaz en concreto do ámbito do motociclismo, bueno, que non aparecía recollido nesa enumeración de subvencións nominativas do noso concello, bueno, pois agora vemos que este ano
que o ano pasado fixéramos esa crítica, bueno, pois este ano ben recollido un importe para esa actuación despois de traernos ese problema a este pleno municipal. Entón, tendo en conta que estamos ás alturas do ano na que estamos, tendo en conta que algunha das propostas que realizou o noso grupo municipal pois está reflexado no documento que aportan hoxe o pleno, pois entendemos que a xente, os clubs, as entidades, precisan do apoio desta corporación municipal e eu creo que debemos pois, responder afirmativamente a esta necesidade que teñen as entidades do noso Concello. E entón, pois, creo que é o momento de que toda a corporación pois, asumamos bueno, pois, que a xente e as entidades precisan do noso apoio e que deberemos, pois, de algún xeito, respaldalo co voto e deixando no haber do Goberno bueno, pois, ese traballo de cuantificar e de establecer criterios de carácter general que despois incluso sexa a propia corporación as que o valoren no seu conxunto, as que as estudiemos e as que establecemos de cara ao futuro eses criterios de índole general. Entón, bueno, vai contar con o noso apoio como non pode ser de outro xeito. Moitas grazas, señora Torrado. Señor Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, reparto de nominativas. Dende BNG levamos 2 anos, e xa o dixen outro día, no pleno da semana pasada, solicitando que por parte do Goberno pois se presente ou elaboremos entre todos un documento base, un regulamento, algo que estableza uns criterios xustos, obxectivos, transparentes, además que agora todos presumimos moito da transparencia nas administracións e tal, pois dende BNG vamos solicitando. Xa digo, hai máis de 2 anos, ese documento non o vimos. Vemos o que está establecido, o reparto das nominativas, pero claro, os criterios dese reparto a nós non se nos explicaron. Eu non dubido da boa fe no reparto que tivo o Goberno, pero claro, que se non se explican por que unhas entidades levan unha cantidade e outras entidades levan outra, ou por que un colexio dunha parroquia ten menos necesidades que un colexio do centro de Boiro, se non sabemos por que, non podemos apoialo. Dixen outro día, urxe ese documento porque non podemos estar a expensas do Goberno de turno para que, en base a criterios de populismo ou quedar ben con determinadas entidades, faga un uso indiscriminado, un reparto indiscriminado dos cartos que hai en cada momento. Claro que estamos a estas alturas de ano. Este reparto, estas subvencións, iban incluídas no orzamento. O orzamento non se aprobou, non saiu adiante, pero isto foi no mes de xuño, vamos a estar no mes de outubro, houbo meses para traballar cos grupos políticos, para volver a traer isto a pleno, e non facía falta esperar agora que vamos a entrar no mes de outubro. Eu son consciente das datas, pero tamén convido ao Goberno a que, se nos explican os criterios de reparto antes de traerlo a pleno, ou nos presentan, por fin, dunha vez, ese documento, porque además non estamos pedindo nada extraordinario, as deputacións teñen uns criterios de concurrencia para acceder ás subvencións de cada entidade. Entón, se nos explica por que ese reparto, que xa digo, non dubido do facer do Goberno, pero é que non entendemos por que está así establecido, se nos explica ou se nos presenta ese documento, pois non temos ningún conveniente, xa digo, ainda faltan 3 meses para final de ano, a que volva a vir a pleno, e votar a favor, pero neste momento, polas razóns que digo, non podemos apoialo. E o outro día dicía Luís que eles estaban para facer propostas e nós para votar a favor ou non. Home, eu con eso non estou de acordo. En política, a política é saber negociar, saber chegar a acordos. Vostedes, claro, agora fixeron a proposta, pero o voto non vai a ser favorable porque, precisamente, en política hai que saber facer política, hai que negociar, hai que saber chegar a acordos. Tampouco vamos a impedilo, evidentemente, non vamos votar en contra, pero o noso voto vai a ser a abstención. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Moi ben, traemos, efectivamente, como xa se dixo aquí, en este punto, no mes de setembro, unha vez máis, como pasou o ano pasado, pois un expediente de modificación de crédito para financiar con cargo ao remanente de tesorería estas subvencións do Concello de Boiro.
subvencións que axudan á realización de actividades ás distintas asociacións, aos distintos clubes, e é a fórmula que utiliza o Concello para participar en estas actividades e económicamente contribuir no desenvolvemento das mesmas. Este capítulo de subvencións, como tamén se dixo aquí agora fai un momento, aparece nas bases do orzamento que non se concretou no ano 20, no ano pasado, pero que sí que se contratou este ano e se trouxo a aprobación co voto favorable de algunha forza, pero co voto en contra da maioría, o que podía haber permitido xa naquel momento facer o reparto destas subvencións. O que se pretende é camiñar, e é ben certo que temos comentado xa esta situación en máis dunha ocasión, camiñar hacia unha concurrencia competitiva clara e que sean as nominativas, tal como indican os informes de intervención, unha forma residual de facer o reparto das subvencións. Por eso nos temos xa preparados os borradores das bases, tanto de concurrencia a cultura como concurrencia a deportes, e estamos concretando o de concurrencia de entidades sociais e o de concurrencia de entidades empresariais que vamos a entregarlle a todas as forzas políticas o próximo mes de outubro para empezar a traballar en concretar esas bases e poder, como digo, camiñar xa de forma definitiva cara a unha concurrencia obxectiva para o reparto destas subvencións. Por facer xa mención ao que aquí se presenta para a súa aprobación, indicar que estamos, logo das xuntanzas que tuvemos cas distintas entidades, un pouco chegando a cantidades similares aos últimos anos. Nós coñecemos perfectamente que a última anualidade para moitas delas foi moi especial, porque houve unha falta importante de actividade, pero, non queríamos ser nós dende aquí quen limitase a posible xustificación que podan facer e que sean eles os que, que presenten os documentos que consideren oportunos para xustificar estas subvencións. Por facer mención a algunha delas, a bolsa de concurrencia do estudo, onde aparece, entre outras cousas, o financiamento ou as axudas que se prestan a esta xente, a estes veciños, a estes mozos ou non, que están a levar a cabo estudos fora do noso Concello, pasa de 5.000 a 15.000 euros. Hai unha nova liña, como dixen xa, financiada de concurrencia para a cultura que acada o importe de 40.000. Hai unha bolsa para deportistas que pasa de 4.500 a 10.000. Salientar tamén a subida que presentan moitas das nominativas, pero concretamente aquelas dos clubes que levan a cabo competicións a niveles nacionais, e máis si cabe concretamente o voleibol, que durante o ano pasado tuvo que facer frente a unha temporada normal en cuanto á disputa de encontros e unha merma importante en cuanto aos ingresos. Traemos aquí, como digo, para financiar con remanente de tesorería esta bolsa de subvencións e facerlle chegar aos clubes e ás entidades a participación do Concello no seu desenvolvemento, que, por outra parte, tan bo resultado lle está a dar á nosa sociedade. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Está moi reciente ese pleno do viernes das 8:30 da mañán. Sobre eso temos que dar as gracias. Pero, obviamente, nos presentamos un proxecto desglosado, cuantitativamente e cualitativamente, de axudas que se correspondía a clubes, asociacións, entidades deportivas, veciñais, culturais, na que, dado o que sufriron por temas do COVID, faltas de ingresos, falta de actividade, falta de taquilla, venta de rifas, etc., as consecuencias deste último ano e media, e as consecuencias que van a sufrir ainda ahora, porque teñen que partir prácticamente de cero, tiñamos un proxecto evidentemente moi superior en importes, en número de asociacións, o que traen aquí hoxe.
O señor Luís falou ben da de concurrencia, 45.000, que segue sendo a mesma de toda a vida, que suben de 4.000 a 10.000 as becas, pouco é para 6.000 euros. Nós presentamos un proxecto de 719.000, solo para nominativas. Vostedes presentan 248.525. Evidentemente, nós non podemos chegar a acordo. Nós tenemos que defender o noso proxecto. O noso proxecto non só está avalado por nós, tamén está avalado por clubes que queden fora, como o Bealo, como o Cures, está avalado por outras asociacións de empresarios e outro tipo de asociacións que quedan fora. E, polo tanto, eu creo que isto tiñamos que arreglar por consenso. A nosa postura é pagar, é que o clube reciban. Nós temos unha proposta, vos tendes outra. No pleno quedou claro do outro día que presumían vostedes que había cartos, que había liquidez e que había remanente. A conta xeral tamén o di, pero non hai eficiencia, non hai goberno, non hai resolución. Entonces, así como fixeron, a nosa proposta é deixalo sobre a mesa. Por que? De forma razonada e de forma positiva. Para chegar a un acordo, sentámonos, todas as forzas políticas, chegamos a un acordo, porque hai clubes que as subvencións non llevan a chegar do que lle pediron a vostedes. Non hai equilibrio cuantitativo, non hai equilibrio cualitativo, hai un trato diferenciado, uns están, outros non están, non hai equilibrio no reparto, xa o dixo, e, polo tanto, nós temos que defender os intereses de todos. Uns salen menos perjudicados e outros salen máis perjudicados. Hai clubes aquí que lles faltan 45.000 euros para as propostas que fixeron. Outros lles faltan moito máis. Está ben? En concreto, que non os vou nomear. Hai outros clubes que están cabreados porque uns se lles dá máis e outros se lles dá menos, porque se son asociacións e outras non. Entón, así, se tuveron a habilidade de denegarnos un pleno, no que nós, evidentemente, respetamos esa denegación. Intentaron que se aprobara outra cousa diferente, inconcreta, máis generalista, no segundo pleno ao mesmo tempo. Se, ademais, consideramos que, bueno, as cifras non se chegan, aquí nós temos que defender o noso, e poden montar tamén outro pleno extraordinario en 3, 4, 5 días, acordámolo, pode poñer ás 8:30 da mañán ou ás 6 da mañán, así xa facemos a festa completa, e dar un plazo maior, hasta noviembre. Se hai unha posibilidade de prorrogar, de iniciar os expedientes con vista de prórroga ou aplazamientos, non sei, estudiarano, pero quedou cartos. Nós, evidentemente, mira, había cartos, pero unha cousa, por exemplo, veñen as subvencións para os clubes, que teñen que vir. Pero este pleno está mal traballado, porque os proveedores que están sin cobrar, levan sin cobrar un montón de tempo, e non ven. Nós, evidentemente, vamos a apoiar os outros proxectos que traen, pero explicaremos por qué. Porque hai coincidencias claras, non exactas, pero hai coincidencias claras, casi exactas, de cuantitativas e cualitativas. Pero neste tema nós temos que facer valer a nosa proposta. A nosa proposta é que todos cobren. A nosa proposta é que todos cobren máis. A nosa proposta é que cobren máis clubes, máis asociacións. A nosa proposta é que se cubra as vicisitudes que pasaron durante este período todos estes clubes. Eu deixo aí esta miña postura. Seguramente non sala adiante, pero nós non nos podemos olvidar do pleno pasado. É de que temos tamén apoios e xente na rúa que non lo está solicitando. Nós queremos que todo o deporte vaya ben, creo que fomos un exemplo en tema de deportes, todos os anos hai que ir mellorando, todos os gobernos. Vostedes escolleron unha situación complicada, que é o COVID, e tamén hai moita liquidez. Hai moito remanente, como nunca houbo.
xa digo, fruto da parálisis, porque se non se fan cousas, pois quedan os cartos. Están aí. E os gobernos, os políticos, estamos para dar servicios e para dar inversións, para dar obras ou aquel. Estamos para dar axudas, señor Luís. Tamén estamos aquí para dar axudas, non? Eu creo que, eu o digo serenamente, veo para mí o debate, salvo que alguén tiña ganas máis guerra, está terminado en este sentido, non? Moitas gracias. Moitas gracias, señor Dieste. Señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias. Bueno, nos despois de manter nos últimos días distintas reunións tamén con distintos representantes de algún dos clubes, das entidades de carácter local, tomamos a determinación de contribuir ao desbloqueo das axudas nominativas a estas entidades. E tomamos esta determinación fundamentándonos basicamente en dúas cuestións. Por unha parte, a situación económica tan crítica que algúns están a padecer, casi extrema, e, por outro lado, nos prazos, porque, evidentemente, teñen que justificalas e hai que ter en conta que estamos no mes de outubro. Entón, a estas alturas, teríanos gustado que as subvencións estivesen reguladas por unhas bases que, como digo, unhas bases reguladoras, valga a redundancia, por concorrencia competitiva, como tantas veces reclamamos distintas forzas políticas aquí. E tamén nos tería gustado que a estas alturas estivesen aprobados uns presupostos cos que estivéramos de acordo que permitisen dar un marxen de maniobra maior que a que dá en este momento o ter que recurrir ao remanente de tesourería. Pero a realidade é que logo temos dúas opcións. Poñer en risco a supervivencia de todas estas entidades que costou anos e traballo de moitísimas persoas construir ou apoiar esta modificación de crédito que permita garantir a continuidade de todas estas entidades que agora se atopan en risco. En canto a aprobar as axudas nominativas por consenso, bueno, nada nos gustaría máis, pero non só no caso das nominativas, sino en moitísimos outros ámbitos. A política, sobre todo, debería ser consenso. Pero claro, unha vez máis atopámonos con un problema de tempo. Agora sí que hai un problema de tempo. Entón, o que agardamos, unha vez aprobada esta modificación de crédito, é que se traballe na inclusión daquelas entidades e clubes que, de algún xeito, quedaron excluídas de esta relación. Porque entendemos que poden otorgarse de xeito absolutamente extraordinario, porque así o vou a chamar, en estas condicións nas que se outorgan as subvencións, é dicir, de xeito directo, pero o que non podemos permitir é que haxa inequidade, que haxa agravios comparativos ou que haxa uns desequilibrios injustificables entre unhas entidades e as outras. E aí trataremos de estar tamén para contribuir a que esa inequidade ou esos agravios non se produzan. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Coincido totalmente co compañeiro Carlos. Simplemente abundar que isto, chega tarde mal a rastro e entendemos que quedan fora moitas asociacións e clubes. E tampouco vémolas bastante escasas. Pero, como dice o compañeiro Carlos, non podemos atascar, dado o tempo que falta, sería un perxuicio maior para todos estos clubes, non? Entonces, nós tamén vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Torrado. Sí, é que a ver, é que se nos damos conta,
o que estamos falando aquí os distintos concelleiros e concelleiras. Nos estará escoitando moitas persoas que están vencelladas ao mundo do deporte, que están vencelladas ao mundo da cultura, e estarán dicindo, bueno, pero que é o que está pasando na Corporación Municipal de Boiro? Porque, claro, a ver, poñer encima da mesa queda ben, dicir, bueno, vamos a deixalo encima da mesa, consensuar, non sei que... Claro, pero que estamos a 30 de setembro. Isto é unha modificación do presuposto municipal para incluir as axudas e as subvencións ás entidades deportivas, culturais e sociais do noso municipio. Vai ter unha exposición ao público, porque toda a modificación dos orzamentos municipais vía as bases de execución ten unha exposición ao público no que nos metemos xa no mes de novembro. Despois, a tramitación administrativa para poder acceder a esas subvencións das entidades deportivas e culturais, se asinan os convenios, pois alá no mes de novembro, e que empecen a dar un plazo de xustificación para os clubs do noso concello, e nos metemos en decembro e xa estamos co turrón e os clubs sin cobrar. Entón, bueno, poderíamos estar a falar aquí de consensuar, de sentar, pero o certo é que estamos xa no mes de outubro, que a xente vinculada ao mundo do deporte ainda está sin recibir as axudas e que, compañeiros, na corporación temos que darlle unha solución. Démola agora, hai aquí unha intención de volver, eu xa digo, votamos tamén a favor o ano pasado desta cuestión e fomos críticos e o seguimos sendo. Pero, evidentemente, o que lle temos é que dar unha solución. O que non pode ser é tirar balóns fora, decir que lo podíamos haber feito mellor, e que quen pague estas cuestións e estas politicadas entre uns e os outros sexan precisamente a xente que está traballando sin ánimo de lucro, que está gastando o seu tempo personal, o seu tempo as súas familias para estar traballando a prol do deporte do noso concello, e nos aquí, bueno, pois discutindo do sexo dos anxos ou se de algún xeito pois podemos ter outra solución. Vamos a dar pa diante, o noso grupo doullo ano pasado, fomos críticos, seguimos sendo críticos pola xestión e a situación, pero o que temos é que desbloquear esa situación e apoiar, porque en este momento é a alternativa que temos para darlle unha solución xa aos nosos deportistas, xente do mundo da cultura e do asociacionismo social do noso concello. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Ben, xa digo, é que isto xa pasou tamén o ano pasado e aí é onde falla o traballo político do goberno. Isto podíase ter atallado moito antes. Nós, xa digo, non imos a bloquear nada, non imos impedir porque non imos votar en contra, pero que non podemos é apoiar unhas nominativas, un reparto a dedo, cando sabemos que hai clubs que non levan, outros levan máis, outros levan menos, sin saber o motivo e sin saber por qué. Non podemos ser cómplices dese reparto, polo menos que se nos ofrecera unha explicación, e se alguén ten responsabilidade a última, pois será do goberno por non telo traballado antes. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, primeiro, comentar que me fai gracia que cando se fala das asociacións e dos clubes, se fala do COVID e das súas nefastas consecuencias económicas, e cando se fala da conta xeral fai 10 minutos, se fala da ineficacia do goberno. Bueno, as liñas e os importes que se están aquí propoñendo para os clubs, para as entidades, van na liña dos últimos anos que se viñan aprobando por parte do Partido Popular, e ten a súa explicación, e é que as estructuras dos clubs e das asociacións, bueno, pues están acostumadas ou creadas para esas cantidades e para uns aumentos que se poden producir de forma esporádica anualmente ou para unha rebaixa, pero, bueno, as estructuras, repito, e os clubes están acostumados a eses importes, e por eso se sigue esa estructura que se viña aprobando de xeito normalizado por parte do Partido Popular nos últimos anos. O Partido Popular me fai unha invitación a que quede sobre a mesa e o que valoremos nos próximos días. Eu lle vou a facer outra invitación a eles. E vou a ser moi clariño que a invitación, porque hai moitos clubs e moita xente mirándonos desde a casa. Non poñamos en risco, como dicía Carlos
a súa situación. Non os limitemos. Aprobemos hoxe o que traemos aquí e presente vostede unha proposta complementaria nos próximos días que estamos gustosos de estudiala e poder sacala adiante con vostede. Aprobemos hoxe estas nominativas, poñámolas en funcionamento para que os clubs as podan xustificar o máis canto antes posible e presenten vostedes unha complementaria daquelas entidades que se reuniron con vostedes e que lle manifestaron que a proposta que nós estamos poñendo aquí sobre a mesa non era suficiente porque nós, que nos reunimos tamén con moitas delas, nos indicaron que van a ter moi complicado xustificar, como dixen ao principio da miña intervención, co ano que tuvemos no 2020 con parte do 21 e a actividade e as competicións que levaron a cabo van ter complicado xustificar, pero, bueno, como dixen na primeira intervención, nós nos llevamos a poñer límite. Aquí hai unhas cantidades, vai a depender de nós que mañán comence o período para que os clubs podan facer efectiva a xustificación. Entonces, eu lle propoño, señor Dieste, fagan vostedes unha complementaria a esta proposta nosa e nós nos próximos días estudiámola e se chegamos a acordo non haberá ningún problema para sacala adiante. E sobre o horario do pleno, bueno, nós con quen propuxo ese pleno fomos respetuosos e convocámolo. Hai xente que se lle pideu un pleno extraordinario e nunca o convocou, tuvo que convocar o secretario. Bueno, nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Señor Dieste, pulso. Usted veo o pleno a semana pasada. Enterouse da nosa proposta. Además, teñen un documento amplio. Vostedes están gobernando, saben sumar a restar, se lle presume mínimo iso. Xa saben as diferencias. A complementaria faga vostede. Non se fixemos a proposta en positivo. Por que nos está pedindo? Que vamos a presentar a mesma proposta outra vez? Mire, na liña dos últimos anos. Cales son os últimos anos? Na liña dos últimos anos, os clubes non o pasaban tan mal e o pasaron tan mal. Mira, subeu o IPC, suberon precios de cousas, teñen máis nenos, teñen máis actividades, teñen máis gastos, máis problemas, moitísimos menos ingresos que lle vai a pasar factura nos anos seguintes. Hai clubes que lle aumentan, pero van a pasar mal igual. Aínda que aprobemos isto, non vai a ser suficiente para arreglar isto. Que isto é un brindis ao sol, outra vez estamos no escapismo. Se fixemos unha proposta, aínda non hai unha semana clara, concisa. Están os clubes que faltan, as asociacións que faltan, están os importes, e coller a calculadora. O máis áxil é chegar a un acordo. Eu propongo un acordo rápido e xa está. Para, non me salte por peteneras porque esa xente que di que está escoitando non é tonta. Non é tonta. Porque sabe os números seus mellor que nós. Que o Club de Remo non ten financiación para treinar, o sabe o mundo. Que o voleibol non ten financiación para o que solicitaron a ustedes por un importe bastante elevado. O saben eles tamén. Veremos nos próximos días como lle andan nas orellas. Pensas que vai dicir, no, a culpa da residencia é do PP. A culpa dos subvencións é do PP. Que o Club de Remo este pechado é do PP. Que o de Goián é do PP. Pero eu entendo o voto favorable de Dolores, ou a abstención, o voto favorable de Carlos. Entendo sobre todo o que os puxeron aí. Pero nós mandáronos a oposición. Nós fixemos unha proposta positiva de goberno, moi mellorable, aproveitable, beneficiaba a todos os clubes. Entón, non podemos renunciar a unha situación peor para os clubes que nos solicitaron eles. A maioría, non podemos pasar a esa situación. Son vostedes os que teñen que mellorar ou igualar a nosa proposta. Están no goberno.
É que aquí parece que a oposición sodes vostedes. E nós somos os que temos que gobernar e resolver os problemas. Pero é que eu non sei o que nos está descontando. Eu non teño nada máis que decir neste asunto. Pero vamos a ver, señor Luis, isto non se lle ocurre ni ao que intenta asar a manteca, depois dunha semana. Se trata a proposta, temos que traer a pleno. Despois, xa traemos moi concreta, señor, que facemos? Vamos lá a facer ben, instar ao alcalde, aquí co expediente e tal e cual, e volvemos outra vez. Ustedes xa se manifestaron a xente aquí o outro día. E a xente tomou nota. Vamos a ver, este é surrealista, non podo dicir máis, con todo o cariño do mundo, pero non podemos pasar por isto porque é unha proposta moi boa, moi positiva, que ten as necesidades, eu sei que hai que pagar, pero vosotros os que estades gobernando. Sede mellores que nós, sede máis eficaces que nós, facer mellores propostas que nós, porque a mí, aquí, como dixen, ten descartos a liquidez suficiente. Que traedes aquí? 800.000 euros, 228, 48 máis as que vai de transferencias para grupos políticos, que aí si se prorrogou varios expedientes, as subvencións aos grupos políticos, aí se prorrogou, pono aquí. Consta no expediente de prórroga, expediente 27 de 2021, que é para todos igual que hai aquí. O Consorcio Galego, o Grupo de Acción Costeira, prórrogas, prórrogas e prórrogas, e máis prórrogas de pagar. Porque non son só os clubes. Os proveedores, sin cobrar. Despois, os empresarios e os pymes, nada. Pero que estades facendo? Ese dime algo. Aparte de falar, encher papeles, non está facendo nada. Eu sinto moito que lle dá que diga un goberno ineficaz. Pero nós estamos obligados a pedir resultados, non a gobernar. Estamos axudando a gobernar. E queremos que queden consta a todos os clubs que cobren, pero que cobren ben e que melloren a súa situación e que sean, axusten á realidade, que haya equilibrio, que haya igualdade, que non haya marginación de clubs, etcétera, etcétera. Nada máis. Moitas gracias, señor Dieste. Pasamos á votación. Votos a favor. 8 votos a favor. Votos en contra. 7 votos en contra. Abstencións. 2 abstencións. Moi ben, moitas gracias. Queda aprobado. Punto número 5 do orden do día. Expediente 3924/2021. Aprobación se procede do ditamen sobre determinación de días festivos locais para o ano 2022. Señor García. Senadores. Pasamos, se lle parece, a votación. Sí. Votos a favor. Nomear en todo caso os días que son o 1 de marzo, martes de Entroido, e 31 de agosto, festividade de San Ramón. Sí, bueno, damos a palabra ao secretario que lea o secretario. Sí, a parte resolutiva vai a ler o señor secretario. Gracias, señor alcalde. Pois a Comisión Informativa número 2, sesión extraordinaria celebrada o 20 de setembro de 2021, adoptou o seguinte ditame que ten carácter preceptivo non vinculante, que do expediente 3924-2021, determinación de festivos locais para o ano 2022, que foi ditaminado favorablemente con 3 votos a favor e 4 abstencións, e que na parte dispositiva proponse como festivos locais para o ano 2022 do Concello de Boiro o día 1 de marzo de 2022, festividade de martes de Entroido, e 31 de agosto de 2022, festividade de San Ramón. E segundo comunicar desta acordo, a Consellería de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia e os representantes das traballadoras e dos traballadores municipais. Moi ben, moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Vale, pues entonces 17 votos a favor. 17 votos a favor, 0 en contra, 0 abstencións. Moi ben, queda aprobado. Moitas gracias.
Punto número 6 do orde do día, o expediente 5092/2021, aprobación se procede do ditamen expediente de modificación de créditos número 25/2021 de suplemento de crédito por un importe de 119.043,25 euros financiado con remanente de tesorería para gastos xerais da liquidación 2020 para a renovación da agua potable en Cabo de Cruz, tramo intersección Curbera ata Subuqueiro. Empezamos coa primeira ronda. Ten a palabra o señor Rodríguez. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, estamos a falar dun servicio básico, dun servicio que afecta a un núcleo de Cabo de Cruz, que como a tantos outros inda hoxe, lle está a resultar pois, unha situación que pon en risco a saúde pública, en tanto que trátase de sustituir tuberías de fibrocemento por outras que non representen riscos para a saúde. Non nos vamos a estender moito máis. Consideramos, como decía ao principio, que é un servicio básico, que é unha necesidade improrrogable e, polo tanto, imos a apoiala. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Sí. Nós tamén entendemos que é unha obra necesaria e urgente tamén. Entonces, tamén vamos a apoiarla. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Torrado, ten a palabra. Sí. Bueno, a ver si este é o pleno do punto de inflexión donde empecen a desbloquearse cuestións que están paralizadas no noso Concello. Como digo sempre, no es tarde se la dicha es buena. Pero o certo é que isto parte precisamente por un momento desta legislatura que foi no pleno de xuño, donde hai determinados expedientes que se paralizan nesta corporación municipal. Algúns deles, o tema do presuposto municipal, que volvo a insistir que en aquel momento o noso voto foi unha abstención que non bloqueaba en ningún momento que ese presuposto municipal prosperara, porque enfrente, como xa decía na miña intervención de aquel pleno, había 9 votos en contra que impidían que se aprobara ese orzamento municipal, así como o plan de obras financiadas con remanente de tesorería que tamén aportaba o goberno. Creo que agora o tono é distinto. Eu creo que durante estes meses pois houbo un xiro en canto ás propostas que están traendo por parte do goberno municipal. Froito tamén da iniciativa, neste caso, que plantexamos nós, o noso grupo. Mesmo recordo a data, o 5 de xullo, o pleno foi a finales do mes de xuño, donde se caeu o presuposto municipal. Nós lle decíamos que había que traer cuestións que foran indiscutibles, necesarias, que ningún concelleiro ou concelleira desta corporación pudera votar en contra porque se vira claramente a necesidade. Este punto, o da traída da auga, e tamén, como tamén nos insistíamos, o remate do Club de Remo de Cabo de Cruz. Dixémoslo o 5 de xullo, aquí nunha xuntanza extraoficial, porque lembramos que era con motivo dunha concentración que tivemos, vos fixemos a proposta. Despois tamén mantuvemos unha xuntanza o día 22 de xullo, donde volvemos a insistir que había que traer puntos aparte, puntos donde houbera un consenso mayoritario do conxunto da corporación municipal. E, bueno, froito diso, ainda que pasaron algúns meses, bueno, pois agora temos aquí encima da mesa dúas cuestións, unha a traída de auga de Cabo de Cruz e outra que temos tamén no seguinte punto, que é o do Club de Remo de Cabo de Cruz. Creo que é importante que tomemos nota. En aquel momento, a vida política municipal do Concello de Boiro estaba entre, por un lado, os que estaban enfrente, os 9 que estaban enfrente, se falaba de moción de censura, a ver quen era o candidato, quen era non sei que,
No outro lado, no lado do goberno, se falaba dunha moción de confianza, esos presupostos municipais, entonces que ainda por encima podía ser un trágala a gestión, a ver aquí unha loita de poderes dos distintos grupos ou configuración dos distintos grupos desta corporación municipal, e creo que por aí non vamos a ningún lado. Non vai a ser a ver en que bancada consiguen máis apoio, senón ir ao concreto, ir aquilo que é importante, buscar os consensos de todos e de todas, e creo que esta é a fórmula, unha das distintas fórmulas que podemos empregar esta corporación municipal para poder ir sacando pouco a pouco os puntos adiante, non? Por suposto, vai a contar co noso apoio, porque é necesaria mellorar a traída de augas para Cabo de Cruz, porque é imprescindible que o Club de Remo se remate e que conte coa financiación apropada ao mesmo, e estou segura que nesta corporación hai o consenso unánime de toda a corporación para apoiar estas iniciativas. Vamos dar pasos, vamos avanzar e que pouco a pouco se vayan materializando proxectos que son imprescindibles para o noso concello, como estes dous que acabo de nomear. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Presidente. Evidentemente, dende o bloque imos a votar a favor. Pouco teño que dicir, máis que é unha obra necesaria, neste caso que se corresponde na zona do Cabo do Cruz, en Subuqueiro, pero votaríamos a favor desta obra en calquera punto, en calquera parroquia, en calquer lugar do noso municipio, porque son obras, como xa digo, moi necesarias e ademais que dignifican a vida da veciñanza de Boiro. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, no último pleno ordinario celebrado, que era lá polo mes de xuño, cando se falaba do plan de obras municipal e dos presupuestos, bueno, pois achacouse o goberno en máis dunha ocasión que non era quen de traer proxectos concretos. Bueno, pois aí vamos, non? Eu quero empezar agradecendo as palabras que acabo de escoitar aquí polos membros da corporación de apoio ás obras que hoxe traemos para a súa posta en funcionamento, non en servicio. Quero, simplemente explicar un pouco de que se trata o proxecto. Trátase de sustituir a tubaxe de fibrocemento que quedou pendente cando se fixo a sustitución da canalización de auga dende Boiro a Cabo de Cruz, que chegou ata o lugar do cruce de Curbera, onde está o Mavi, e agora o que se vai a facer é a sustituir ese tramo entre o Mavi e Subuqueiro, trasladando, quitando da superficie da vía de tránsito e pasando para a beira rúa, porque temos comprometido pola Diputación da Coruña a renovación do pavimento da DP 1107 en toda a súa longitude, dende Boiro ata o fin, ata ali, ata o Subuqueiro, ata Cabo de Cruz, e a Diputación, conocedora como é dos problemas que ven dando esta tubería pola obsolescencia que presenta nos últimos anos, con continuas roturas, pois indícanos que o máis convinte é sacala da superficie da vía e pasala para a beira rúa, para que, se un día temos que actuar, pois podamos facelo sin entorpecer o tráfico. Pois nada máis, agradecer os apoios que se van a recibir e para diante. Moitas gracias. Señor Deste, segundo. Señor Rodríguez. Non? Pois ten a palabra do segundo turno. Evidentemente vamos a apoiar esta obra necesaria. Como ben dixo o señor Luís, houve unha obra de preto de 5 kilómetros que iniciou o proxecto o señor Deira, que rematamos nós todo o proxecto, nos tocou a nós pagalo. Benvido sexa o proxecto e benvida sexa a nosa xestión, que foron algo máis de 500.000 euros de moitísimo traballo, de moitísimas dificultades que encontramos de todo. E, bueno, que empezou a Diputación de Moreda, acabou a Diputación de Diego Calvo e nos quedou pendiente eso porque por un error de proxecto pois quedara fora, ou por un error de financiación porque a Diputación non quería, tamén non podía dar máis pasta. Esta é unha obra necesaria. En canto a alusións que se fixeron aquí de que puntos de inflexión, eu creo que non se acaba de entender, non se quere entender. Vamos a ver. Puntos de inflexión, Dolores, houve varios. O primeiro punto de inflexión é que se nomea un alcalde que ten 5 concejales, cando tiña que ser a maioría a que tiña que gobernar.
O segundo punto de inflexión é que desacordo de investidura vos testes as vosas diferencias co goberno, que nadie esperaba. Houve un terceiro punto de inflexión, como un señor desta corporación, pois que rompeu con esa dinámica. Que quero dicir con isto? Que nós estamos aquí porque nos mandan. Canto aos presupuestos? Para gobernar hai que ter maioría. Por que non salimos os presupuestos adiante? Porque non gustaron os grupos políticos, porque o goberno non tiña a maioría. Na investidura tuvo. Explicádeme vos por que non a tuvo ese mes de junio. Tamén é culpa do Partido Popular. É que, vamos, é que de verdade, teño que insistir. Non me gusta, non? Pero bueno, non teño nada máis que decir. Vamos ao respecto, esta é unha obra necesaria, evidentemente. Eu creo que aí, non sei, houve Uralita, nos habíamos rectificado un cacho, e, bueno, é moi necesaria para Cabo de Cruz. Se fixera moita estrelidade, hai algúns pendientes máis, e vai ter o noso voto favorable, como non pode ser de outra maneira. Pero eu insisto, nós non gobernamos. Nós nos fixemos aí. Bueno, teremos que axudar a gobernar. Parece unha obra necesaria. Moitas grazas, señor Deste. Bueno, facer unha matización. Os grupos que me investiron en ningún momento sempre hubo cordial traballo e seguimos, e me apoyaron e seguín negociando con eles día a día e estamos aí. Non hubo ningún problema ni habrá. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. 17 votos a favor, polo cal queda aprobado o punto. Moitas gracias. Punto número 7 do orden do día. O expediente 5093/2021, aprobación inicial do ditame do expediente de modificación de créditos número 25/2021, de créditos extraordinarios por importe de 335.559,58 euros, financiados con remanente de tesorería para gastos xerais. Empezamos o primer turno de intervención. Señor García. ¿No? Señora Dores. Tenga, señor Torra, primer turno de intervención. Muy bien. Señora Suárez, tenga a palabra. Sí. Ben, dende o BNG nós imos apoiar tamén este punto. Ao Club de Remo do Cabo da Cruz foi unha petición, bueno, foi na anterior legislatura, dende o BNG, solicitamos en reiteradas ocasións o Club de Remo para o Cabo da Cruz, tuvo apoio unánimo sempre de toda a corporación, pero agora vemos como esas obras están como nunha parálisis. Non sei se que nos faltan datos, non entendemos moi ben por qué, se é cuestión técnica, pero que sí que lle pediría a este goberno que fixese todo o posible por espabilar a quen sexa e darlle para diante, que está nas súas mans. O Club de Remo está nunhas instalacións que non están cubrindo coas necesidades todas que teñen e necesitan xa o Club de Remo novo para estar nunhas condicións, entrenando nunhas condicións dignas. Máximo, pois, bueno, como se sabe que o Club de Remo ten un equipo na máxima categoría e necesitan das instalacións. Nada, é o noso voto favorable, por favor, darlle para diante canto antes. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, presentamos para rematar a obra do Club de Remo que se está a facer en Cabo de Cruz un expediente de modificación de crédito polo importe de 335.559,58. Non chega o financiamento que se presentou para esta obra para rematala porque se deron unha serie de circunstancias que así o puxeron de manifesto. Por este motivo, porque non chegan os cartos, alá polo mes de maio, houbo que parar cas obras, porque o que había que facer para continuar cas mesmas non carecía de financiamento, non tiña financiamento. Entón, nós no mes de xuño, no plan de obras municipal e nos orzamentos que se presentaron naquele momento, poñíamos unhas cantidades xa para poder continuar cas obras. Aquel non saleu adiante porque non se aprobaron aqueles orzamentos e entón hubo que paralizalas definitivamente. Vou intentar explicar a que estamos adicando estos 335.000 euros que se están a poñer encima da mesa.
Estamos financiando todos os imprevistos que apareceron na obra, nunhas obras grandes, os imprevistos suelen ser grandes tamén. Empezando xa polo subimento, polos pilares que levaron moito máis formigón do que no proxecto estaba previsto nun principio. Houbo que romper moita máis pedra da que no principio no proxecto estaba previsto e houbo que facer frente a estes imprevistos ca financiación que tiñamos para a obra. Estánse a financiar tamén EIVAs importantes do propio proxecto aprobado para construir este club de remo. EIVAs que hai que afrontar tamén e hai que correxir para poder sacalo para adiante. Estánse a financiar as modificacións que se nos traslada desde os propios membros do clube. Consideramos que é unha obra o suficientemente importante como para que o resultado final non agrade a quen vai a facer un uso casi exclusivo da instalación. Entonces, aquelo que se nos trasladou e que vimos cos técnicos que era algo convinte para que a utilización da instalación fose o máis beneficiosa posible para o club, bueno, pois entendemos que hai que atendelo e que non hai que deixalo atrás. E tamén se está financiando con estes cartos que estamos poñendo encima da mesa con este expediente de modificación de crédito a urbanización da zona exterior, parte da urbanización da zona exterior que non estaba contemplada no proxecto inicial e que entendemos que para facer uso da instalación é conveniente tamén acometer esas obras. Todo isto é o que estamos a financiar con estes 335.000 que se veñen a sumar aos importes que xa se tiñan aprobado nun principio para esta obra. E, como din os compañeiros, bueno, pois unha vez aprobado este expediente de modificación de crédito, pois poderemos poñer en marcha os mecanismos para continuar cas obras e rematalas o máis rápido posible. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, primer turno. Por favor, délle o botón, por favor. Vamos a votar a favor. Nos, a semana pasada, presentábamos solo para o remate da construción do edificio 300.000 euros, 13.000 euros máis para algúns imprevistos que se poderán xurdir, a parte da construción, porque sempre, como di Luís, ven unha petición, aparece unha cousa do Club de Remo, axustar a veces demasiado, sempre hai que deixar algo folgado, nos facíamos evidentemente, esa urbanización exterior do vento leste, que son o que suman 48.392 e nos vamos a 335.000 euros. Nos aí vamos a votar a favor. Votamos de menos por tema porque o noso remanente, eu xa dixe que era para temas urxentes, para resolver rápido, que en este pleno non viñera acompañado pois algo para a adquisición de material deportivo para xa enchelo, equipamento, etcétera, etcétera. Non para... porque se vamos ao ritmo que levamos na legislatura, pois igual queda para a final de legislatura o tema. Entonces, claro, nós facemos unha proposta que eu penso que se debe de aproveitar, depois nos dirán que non estamos en contra, bueno, tamén votades vos en contra das nosas propostas, que son beneficiosas para o pueblo, e nada, nós vamos a votar evidentemente a favor. É unha obra necesaria, evidentemente o proxecto o iniciamos nós, solicitamos nós, o contratamos nós, o firmamos nós. Que houve EIVAs, pode ser, pero fixar, houve 2 arquitectos que participaron no proxecto e nos importes coincidían. Parece ser que 2 proxectos, bueno, pues, cometeron as mesmas EIVAs. A pedra é dura, depende da máquina que se pique, non? Tamén. Outras cousas son duras, depende como se fajan. Pero, bueno, eso son cousas que pasan, non? Nos vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor Dieste. Por favor. Señor Dieste. Señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Bueno, eu creo que a obra que se levou a cabo no Clube de Remo pon de manifesto que todas as actuacións que se fagan en materia de intervención de cara ás entidades e aos clubes teñen que forzosamente estar reguladas debe rexir un principio de proporcionalidade e, desde logo, o que temos que ser capaces é de ser máis previsores á hora de orzamentar unha obra
que non nos vexamos na situación de que logo tiña uns incrementos que non sei se son defendibles, pero desde logo son pouco aceptables. En calquer caso, é evidente que a obra hai que rematala, agora é máis o que se perde por non facelo que o que significa poñer fin a ela, e non temos alternativa, hai que poñerse a elo e hai que acabala e que canto antes se faga uso das instalacións e que sea con bo fin, que estou seguro de que o vai a ser. Imos a votar a favor. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Sí, o noso grupo tamén vai a votar a favor, é unha obra que é necesaria facer canto antes. Simplemente. Moitas gracias, señor García. Señora Dores, ten a palabra. Sí, bueno, faltáballe outro punto de inflexión. Cando vostede aprobaba un préstamo de 2 millóns de euros co Partido Socialista para pagar as facturas que viñan do seu goberno, cando aprobou o plan de saneamento, cando puxeron algunhas nomes de rúas a algunhas que non atopou o apoio dos que apoyáramos a investidura do actual alcalde. Pero imos pasar páxina. Vamos a pensar que o importante son os veciños e as veciñas do noso concello, que o importante é rematar o Club de Remo de Cabo de Cruz, que en este momento é o remate da obra constructiva, pero que despois tamén haberá que dotar de equipamento ese centro deportivo que vai a ser unha referencia no noso concello e no ámbito do remo galego. Entón, vamos a apoiar esta iniciativa e, dende logo, a seguir traballando por máis proxectos para o noso concello. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez? Non? Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, moi simplemente por facer unha aclaración en cuanto ao mobiliario. Bueno, está en este momento en marcha unha licitación conveniada coa Dirección Xeral do Deporte que vai a dotar de mobiliario e instalación por 80.000 euros, por dar unha cifra redonda. E temos acordado co club que unha vez instalada esta dotación de mobiliario, bueno, pues haberá que estudiar que necesidades se manifestan, pero, como digo, unha vez xa posta en servicio esta dotación. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. Señor Dieste, pulse... Vale, moitas gracias, señor Dieste. Pasamos a votación. Votos a favor? Votos a favor, señor Dieste. Nada. 17 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto. Moitas gracias. Nada. Pasamos ao punto número 8 do orden do día e o expediente 3999/2021. Aprobación si procede do ditamen sobre a moción do Grupo Municipal de Boiro Novo Mixto para o rexeitamento dos actos homófobos acontecidos neste concello. Señor Rodríguez, sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, a verdade é que xa transcurreu un tempo dende que ocurreron estos feitos tan lamentables, pero eso non nos debe levar a caer na tentación de pensar que se trata dun feito illado, que, por certo, mereceu a repulsa prácticamente unánime de todos os veciños. Pero a realidade é que cada vez máis estamos asistindo a inaceptables actos de homofobia e intolerancia. Todos temos presente ese acto tan deleznable e tan injustificable que foi a morte deste rapaz, de Samuel Luiz, na Coruña, fai unhas semanas. Por iso, consideramos que todos, tanto dende o ámbito personal como dende o ámbito público e, sobre todo, dende o ámbito público, temos a responsabilidade de traballar na educación das persoas na tolerancia. Considerámoslo unha cuestión de absoluta importancia, en tanto que afecta a convivencia e provoca un sufrimento inaceptable a quen o padece. Ás veces, como no caso que citaba antes, con consecuencias irreparables.
Propoñemos que se poña en marcha un programa de concienciación no ámbito do Consello Escolar Municipal e se habiliten cantas accións resulten necesarias neste senso. Trátase dun problema que só se pode abordar e atallar dende a educación. Temos a responsabilidade de contribuir de maneira activa na percura dunha sociedade san, fundamentada na convivencia e o respeto ao diferente. Imos a votar a favor. Gracias. Gracias, señor Muñiz. Estamos no primeiro turno, señor García. Moitas gracias. Nós tamén estamos de acordo en todo o contexto, de acordo co que acaba de expoñer o compañeiro Carlos, ten a nosa plena aprobación e vamos a votar que sí. Gracias. Primeiro turno, señora Torrado. Sí, pois, efectivamente, esta moción xa é do mes de xuño. O primeiro día hábil seguinte aos acontecementos que estamos agora, o que entendo que o conxunto da corporación vai a rexeitar, o primeiro día hábil eu tiña a necesidade de manifestar e de achegar aos compañeros e compañeiras da Corporación Municipal que debíamos de xeito unánime e conxunto un rechazo absoluto a este tipo de actos homófobos que, ademais, estamos vendo que nos últimos tempos están incrementando no noso entorno máis próximo, incluso nos mozos e nas mozas do noso Concello, e creíamos que era imprescindible que a Corporación Municipal de xeito unánime condenara esta deleznable situación. Eu quero felicitar especialmente a familia que foi agredida por este acto homófobo e, ademais, por telo denunciado tan claramente, por mobilizar tamén outra xente, outras familias, pois o que faría jolín, cabrearse, non sei que, pero levaron iniciativa para mobilizar, para implicar ao conxunto da Corporación Municipal, incluso porque me consta que chegou a información aos distintos grupos municipais, pero tamén ao tecido asociativo do noso Concello, á veciñanza en xeral, e o que certo é que o conxunto da sociedade boirense, en particular o pobo de Cabo de Cruz no seu conxunto, respondeu. E iso, como membros da Corporación Municipal, creo que temos que deixar aquí de manifesto e ver que a pesar de que poda haber incrementos neste momento deste tipo de condutas, sigue existindo unha maioría social do noso Concello que repulsa este tipo de actuacións. Veuse que a implicación do Club de Remo de Cabo de Cruz en apoio a esta familia, que a implicación da AMPA do Colexio de Valiño, coa implicación da Asociación de Veciños, coa a implicación da cidadanía desa zona, que incluso me estaban dicindo moita xente que non tiñan onde poder comprar pois a bandeira do arco iris, do arco da vella, que simboliza pois ese rechazo a este tipo de condenas e de apoio á comunidade LGTBI. Pero, ademais desa unanimidade no seu conxunto, ademais de agradecer e poñer en valor a mobilización do pobo de Cabo de Cruz e da sociedade boirense en apoio a esta familia e en respaldo a esta situación, tamén temos que poñernos tamén deberes como Corporación Municipal, e é que non só o día 28 de xuño temos que facer este tipo de manifestacións, que as hai que seguir facendo, pero senón todos os días, pois a través de propostas como as que decía Carlos fai uns intres, a través de iniciativas, como decimos nós na propia moción, de todos os días e de forma transversal nas distintas accións que se desenvolvan por parte do Concello, se teña en conta a diversidade e o colectivo LGTBI como un colectivo a ter en conta e polo cal traballar para que efectivamente no futuro teñamos unha sociedade máis inclusiva e máis respetuosa ca diversidade do noso Concello. Eu agradecer, como non pode ser outro xeito, os apoios que me estades manifestando ao respecto desta moción e, bueno, efectivamente,
animar a que todos e cada un de nós, pois, dentro do noso ámbito social, político, cultural, no que nos movamos, pois, traballemos todos en defensa do colectivo e dos dereitos da comunidade LGTBI. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor. Ben, non me cabe a maior dúbida de que ese tipo de actos, por chamarlle de algún xeito, van a ter o rexeite de toda esta corporación, porque esas actuacións, esas formas de facer non son de persoas, son de energúmenos, e eses energúmenos hai que paralos, hai que dicir basta e que non os toleramos. Por iso digo, non me cabe máis dúda de que vai a ser un rexeite unánime. A educación é moi importante, hai valores, traballar os valores, o respeto, a tolerancia, deben ser as bases de calquera educación. E públicamente temos o deber de educar, co exemplo, co rexeite, coas condenas, pero tamén desde o ámbito familiar e desde as escolas, pois temos que traballar con este tipo de valores. Non me estendo máis, grazas. Moitas grazas, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, nos imos votar tamén a favor. Compartimos as palabras que aquí se teñen dito con respecto a esta moción. Dende o Goberno temos levado a cabo iniciativas no sentido que ven a defender esta moción, pero entendemos que o traballo ainda está todo por facer e que debemos de esforzarnos, se cabe, cada día máis na defensa das persoas, independentemente de creencias, de pensamentos ou de condicións. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Díaz, ten a palabra. Nós vamos a votar a favor porque a explicación do Lorenzo é magnífica de todos. A verdade é que, ante todo, hai seres humanos que son persoas que responden, que son diferentes, pero que responden a unha diversidade sexual diferente, pero que teñen os mesmos dereitos que os demais, a igualdade. Por lo tanto, condenar e perseguir estes actos é de justicia, de seres humanos, é de lei, é de personas, hai que cortar este tipo de comportamentos e dialécticamente tamén defenderos na rúa, evidentemente, porque non teñen ningún tipo de sentido este tipo de discriminacións e agresións contra as persoas e contra as persoas que tamén viven con eles, porque a todos nos pode pasar ser diferentes, que non é nada malo, que é todo o contrario. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Alguén quere falar no segundo turno? Se lle parece, pasamos á votación. Moi ben, vamos a votar o punto número 8 do orde do día. Votos a favor. 17. Moi ben, queda aprobado o punto número 8. Pasamos ao punto número 9 e o expediente 4604/2021, aprobación se procede do ditame para aprobación da moción asumida polo PSG-PSOE para equiparar real efectivamente as persoas menores en acollemento familiar a condición de fillo, filla e o recoñecemento de familias de especial protección ás familias acolledoras solicitada pola Asociación Galega de Familias de Acollida ACOGO. Primer turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, despois de ter lida a moción traída a pleno en representación da Asociación Galega de Familias de Acollida, queremos destacar o noso apoio decidido á súa reivindicación de acadar a equiparación real para todos os efectos administrativos dos menores en situación de acollida. Trátase dunha cuestión de sensibilidade, sen dúbida, pero, sobre todo, trátase de facilitar as condicións de vida asociadas a situacións de separación das súas familias de orixe, o que, de un xeito ou outro, implica sufrimento. Por outra parte, entendemos tamén que a sociedade ten a obriga de recoñecer a xenerosidade daquelas familias que se prestan a asumir estas acollidas sen que teñan ningún tipo de obriga de facelo. Mais cando estamos a falar de acoller a un menor en situación de desamparo ou mesmo baixo a tutela dunha institución. Consideramos que estas familias constitúen un modelo a imitar e agollar, a replicar a maior cantidad de veces posible. E, polo tanto, é a nosa obriga
fixalos como referentes, facilitándolles a laboura de acollida. E que mellor maneira de facelo que otorgándolles esta equiparación que reivindican. Considerámoslo un dereito. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, señora Suárez. Moi breve, gracias. Simplemente anunciar o noso voto a favor. Non sei, no do Rexistro de Familias de Acollida, que recolle o último punto, non sei se ao mellor por temas de protección de datos, máximo vendo menores de por medio pou haber algún tipo de inconveniente, pero de todas formas imos votar a favor. Gracias. Vale, moitas gracias. Señor Treus, ten a palabra. O ese, non? Sí, perfecto. Vale, vou a ser moi sintético. Esa entidade social estáse reunindo este verán con multitude de concellos galegos, entre eles este concello, o Concello de Boiro, e está traballando moito por conseguir unha maior visibilidade entre as familias. Está traballando tamén moito con moitos concellos, con nós empezamos agora a colaborar conxuntamente xunto cos outros do Barbanza, que tamén comeza, e leva moito tempo xa traballando ca Xunta de Galicia. Está buscando, como xa dixen, unha maior visibilidade entre as familias, promovendo e promocionando, como leva facendo desde sempre, o acollemento familiar como medida diferente para evitar a institucionalización dos menores. En definitiva, en resumen, buscan unha corrección progresiva da normativa municipal. Se procede, hai que revisarla pouco a pouco, na medida que vayamos facendo as modificacións, ir detallándonos e fijándonos en esos casos, incorporar eses ítems de familias acolledoras aos formularios municipais, porque estas familias non teñen un estatus nin de pais, nin de nais, nin de titores tampouco, son familias acolledoras. Entonces, sí que é importante, e eles trasladalo sempre, que se poda axudar en ese sentido a hora de representar válidamente nas aquelas autorizacións ou solicitudes que fan. E, finalmente, que se teña en consideración ese tipo de familias nas actividades municipais, especialmente na cultura e no deporte, porque os plazos que se acostumbran a poñer non teñen en consideración estes feitos. E explicar simplemente o do rexistro. Sí que hai un rexistro que pero requeríanse e pedíanse que dentro do o que se fixera é que aquelas familias que se achegaran ao Estado Concello e que quixeran colaborar, levar un rexistro, digamos, informal, donde poder enviarlo a esta entidade para que a entidade as utilice conxuntamente, digamos. É simplemente máis informativo, un rexistro informal que unha propia formalidade do rexistro municipal. Moitas gracias, señor Treus. Señor Díaz, en primeiro turno. Evidentemente vamos a votar a favor dun apoio, dunha axuda, dun regulamento ou dun rexistro deste tipo de familias, porque é evidente que necesitan dunha tutela, dun cuidado, estes rapaces, estes fillos, estas fillas, outro tipo de infancia, outro tipo de fillos ou fillas que se poden ter, que non teñen por que ser naturales. Estamos falando de acollemento. Estamos falando de protección social, de protección xurídica, de protección económica, de oportunidades de desenvolvemento para estas familias e para os rapaces, de potenciar as axudas necesarias. Esta especial protección destas familias acolledoras, os felicitar e apoiar a COU no nome de Rebeca Pereira Ferrón, me parece que se chama, pois nesta labor dentro do Partido Popular de Boiro e dentro do Concello de Boiro, que así o asumimos en corporación. Moitas gracias, señor. En segundo turno de intervención, hai alguén que quere falar? Bueno. Señor García, Dores? Non. Temos que esperar.
Nada, pasamos a votación. Votos a favor deste punto número 9. 17. O local queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 10. Expediente 5274/2021. Aprobación se procede do ditame de moción do Grupo Municipal do BNG sobre asfaltado dunha pista de concentración parcelaria na Cuncheira. Primer turno de intervención. Señor Ransuar. Sí, ten a palabra. Ben, como se di na moción e no lugar de Comoxo, aproveitar unha pista da concentración parcelaria para facilitar aos veciños a entrada, sobre todo os da Cuncheira, a entrada ao núcleo residencial e tamén, evidentemente, para favorecer as labores da entrada do camión do lixo, de camións que poda haber emerxencias, así sexan bombeiros ou incluso ambulancias. Moitas gracias, señor Suar. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, como xa indicamos nas comisións informativas, coñecemos perfectamente de que vía se trata. Nos actuamos no comenzo da mesma, no lugar de saída de Comoxo a esta vía este inverno pasado, porque os veciños nos reclamaban que era unha vía que se estaba utilizando moito e que estaba en moi malas condicións polo paso da auga do inverno, e actuamos ali, fixemos unha pequena actuación, pero, bueno, agora nos imos a apoiar, como non podía ser de outro xeito, esta proposta do BNG, e vamos a poñer a traballar en construir o proxecto e unir, e ademais, aproveitando que temos que facer o proxecto tamén un vial que nos teñen solicitado os veciños de Cures e que ven a significar máis ou menos o mismo que este, que é unha saída máis ao núcleo, unha posibilidade máis de favorecer a mobilidade dos veciños do lugar, e vamos a aproveitar tamén para, no mesmo proxecto, e intentando buscar políticas de aforro á hora de levar a cabo obras conxuntas, atender tamén a unha demanda que nos fixeron o ano pasado de Moimenta, de unha pista que temos tamén na parte superior da aldea, e, atender a estas tres demandas en conxunto ca redacción do proxecto nas próximas semanas. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Nos vamos a votar favorablemente a esta moción. Evidentemente, se trata dunha pista parcelaria, pero ali hai un problema de acceso a unhas vivendas. Por lo tanto, hai unha demanda social, hai unha necesidade social. Se se cumplen os requisitos jurídicos, pois nos vamos a apoiar, porque nós xa fixamos o mesmo, creo que foi unha das primeiras pistas que foi unía Cures Aldea con Cures Ameán, facilitando a chegada a cada Arnoxo para certas vivendas que estaban na parte de atrás, ali nun socavón que había nun terraplén en Cures, mas tamén asfaltamos aquelas da parcelaria de Moimenta, con unha necesidade tanto de acceso às vivendas como urbanística e tal. Nos vamos a votar a favor, seguir co exemplo. Moi ben, moitas gracias, señor Dieste. Señor Dieste. Señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, esta é unha actuación que se poñemos en riba da mesa a proporción entre o investimento e o beneficio que representa para o núcleo, dende logo non podemos retardala moito máis. Tamén, de algún xeito, nos recorda a necesidade de poñer máis a vista e a atención nos núcleos rurais, en tanto que, ás veces, por cuestións de falta de proximidade ou de non estar tan encima deles, adoecen dunha serie de carencias que son facilmente subsanables e, sin embargo, as padecen durante anos, a veces porque non teñen a capacidade ou a representatividade de achegarse a onda nós, recordarnos que hai unha situación, como decía, que require da intervención do goberno municipal. Logo, polo tanto, insisto, temos que estar atentos e temos que ser capaces de prestar os servicios de maneira equitativa, de maneira ecuánime entre o que son os principais núcleos e os que non son tan importantes, pero que teñen os mesmos dereitos. Imos a votar a favor. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Gracias.
nada, por suposto, nós tamén vamos a apoiar esta moción. Moitas gracias. Señora Torrado. Sí, ten a palabra. manifestar o noso apoio a esta proposta realizada á Corporación Municipal. Ademais, eu creo que hai que facer e ter en conta moi de cerca as iniciativas e as propostas que veñen do ámbito rural, porque moitas veces, como estamos máis pensando no centro, hai máis xente vivindo nos núcleos importantes do noso concello, pero sí que hai determinadas actuacións que se fan no rural que dan moito a vida aos veciños e as veciñas desas zonas e creemos que tamén é un modelo de vida moi axeitado para a convivencia nos núcleos rurais do noso concello. Incluso neste contexto, a veces, de mellor calidade de vida nas zonas máis rurais, e este tipo de propostas está claro que dan posibilidades a mellorar a calidade de vida dos veciños destas zonas. Por lo tanto, evidentemente, imos a votar a favor da mesma. Moitas gracias. Señor Soar. ¿No? Señor Ruiz. Señor Dieste. Non, vale. Votar a favor. Evidentemente, nós xa empichamos moito. Ora queda pouco. En canto á mellora de internet, si se fixeu no seu momento unha actuación, non quedou todo coberto. Aquí nos límites con Rianxo, Cabanquero ou os outros sitios, bueno, está claro que estamos a favor de que se desbroza a maleza porque se de todos os anos, non? É evidente. Estamos tamén de acordo que se mellore a recollida do servicio do lixo, que é deficiente, tamén estamos de acordo. Se estamos... Non estamos en esa ainda. Non, é logo que estamos, non. Aí me dá cucheira. A favor, home, veña. Moi ben. Pasamos, se vos parece... Eu sempre pensei que pasáramos outra moción. Eu tiño ganas de acabar o pleno. A ver. Moi ben. Vamos a pasar a votación deste punto número 10 do orden do día. Votos a favor. 17 votos a favor, polo cal queda aprobada esta moción. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 11 do orden do día e o expediente 5276/2021. Aprobación se procede do ditame de moción do Grupo Municipal do BNG sobre a mellora da habitabilidade e convivencia nos núcleos do Río Coroño. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Rodríguez, ten a palabra. Bueno, aproveitando xa a intervención anterior, continúo. Digo que o que se pon de manifesto é que o marxe de mellora das condicións de vida en determinadas zonas do noso municipio é manifestamente mellorable. Penso que hai que facer un traballo de campo e analizar todas aquelas cuestións que, sobre todo, teñen unha posibilidade de reparación ou de intervención máis rápida. Sin deixar de lado, por suposto, as que son igualmente necesarias, pero que requiren de maior tempo para leválas a cabo. Hai aspectos como a recollida do lixo que inciden directamente na saúde pública, logo, polo tanto, hai que atender estas demandas e ser quen de actuar con dilixencia, porque entendemos que esta é das que podemos calificar que son rapidamente subsanables. Que decir do ámbito tocante a falla de cobertura ou de conectividade que algunhas zonas representan? Bueno, é unha demanda que propuxemos e que trouxemos ao pleno dende fai tempo xa. Entendemos que é unha necesidade prioritaria en tanto que condiciona incluso a posibilidade de que a xente se asente en determinados núcleos, poda vivir e poda traballar en un momento no que o teletraballo é unha opción que todos sabemos que está á orde do día. Logo, polo tanto, non parece defendible que a estas alturas de século
prácticamente na zona máis desenvolvida, por decirlo de alguna maneira, e particularmente no ámbito costeiro, pois a xente tiña que moverse a determinadas zonas para conseguir poder levar a cabo o seu traballo, porque desde a casa non hai quen de facelo. E isto, insisto, non ocorre únicamente na zona na conca do río Coroño, ocorre en núcleos tan importantes como Cabo de Cruz, por citar un dos máis grandes de Boiro, e ocorre en Cespón, ocorre en Bealo, ocorre en tantos e tantos sitios. Logo, polo tanto, con isto hai que poñer mans á obra, porque, desde logo, compromete seriamente a viabilidade ou incluso, xa non de empresas, senón incluso a posibilidade de que moitas persoas podan desenvolver o seu traballo dende a casa, o que tamén, de algún xeito, facilita transversalmente outras cousas como a conciliación familiar tan necesaria. Apoiamos da A Z as demandas que se fan en esta moción e esperamos que en un futuro próximo cada vez as reivindicacións en este senso teñan que ser menores e vayamos por diante dos acontecimentos. Muchas gracias, señor Rodríguez. Señor García, primer turno de intervención. Ten a palabra. Por suposto que nos vamos a apoiar na totalidade esta moción tamén. Gracias. Moitas gracias. Señora Dores Torrado, ten a palabra. Pouco máis que decir que o que están apuntando os compañeiros. Hoxe en día é unha prioridade total e absoluta poder acceder á tecnoloxía e o acceso a internet a todos os núcleos rurais, pero no teletraballo, que se puxo ao manifesto que esta a situación do COVID, pero tamén incluso no ámbito educativo, no ámbito social, no das relacións personais, e creemos que, evidentemente, hai que facer un esforzo importante para acceder estes dereitos que hoxe en día, estes dereitos digitais, creo que casi se van a recoñecer como dereitos fundamentais da cidadanía do noso Concello e, evidentemente, para eliminar esa brecha existente entre os que vivimos en unhas zonas máis urbanas dos que viven nunhas zonas máis rurais, pois creo que temos que facer un especial esforzo por parte da Administración Municipal para poder acceder a estes servicios tan prioritarios neste momento como son os servicios de acceso a Internet. Despois, evidentemente, as distintas propostas que fai o BNG suscribo total e absolutamente, como non pode ser de outro xeito, son servicios básicos, son servicios que fundamentales para a xente deses núcleos e, como digo sempre eu, todos teñen os mesmos dereitos, vivan onde vivan, sexa na zona rural, sexa na zona urbana e, evidentemente, temos que levar a Administración Municipal ao conxunto da poboación boirense e, como non neste caso, pois as familias que residen na contorna do río Coroño. Moitas gracias, señora Torrado. Votamos a favor. Moitas gracias. Señora Suárez ou señora Ansoar, ten a palabra. Ben, hai que mellorar a vida da xente que vive no rural e favorecer tamén o asentamento de xente que quere ir a vivir ao rural. Estas demandas que aquí se presentan poden ser aplicadas a outros sitios de Boiro, pero hoxe centrámolas en isto que lle chamamos a núcleos do río Coroño, que engloba basicamente a Runs, Teaño, Loxo, Comoxo, Pomar do Río, Enseño Cures, Cadarnoxo e Moimenta. Leo as demandas textualmente, que sería a mellora da internet, evidentemente está explicado, e hoxe en día máis tamén polo tema pandemia, obvia decir porque é tan necesario. Que se tramite a mellora desta rede a través das axudas que existen a través da Miteco e que se traslade tamén esta petición ao órgano competente da Xunta de Galiza, que tamén ten un programa para estes casos. En segundo lugar, a activación dunha programación e dunha planificación de actividades culturais aproveitando os locais veciñais existentes. Que estamos acostumbrados en Boiro a que sí, exista moita programación cultural e moitas cousas de interese aquí no centro de Boiro, pero existen eses locales que ben sexan públicos ou ben das comunidades de montes que podían ser aproveitados
aproveitados no rural. Mantemento e arranxo axeitado das áreas comuns e das áreas recreativas infantís. Isto sempre favorece a sociabilidade. Desbroce da maleza, tanto nas pistas da concentración parcelaria, ali onde existen, como onde dita maleza invade o espazo público. 5. Mellora dos servicios de recollida de lixo, aumentando o número de contenedores, repoñendo os deteriorados, mellorando os ciclos de recollida e cumprindo tamén axeitadamente os ciclos de limpeza. E, por último, actualización e mellora, se fora o caso, da rede lumínica. Grazas. Moitas grazas, señor Ansoar. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, nós tamén vamos a apoiar esta moción. Evidentemente, o noso papel aquí non queda solo no voto a favor, sino que temos que traballar e empezar a traballar para mellorar estas indicacións que aquí se presentan na moción. Quixeras poñer encima da mesa unha situación que me parece que temos que coñecer e que entendo que debemos de exigir a súa corrección, e é que dende as administracións se financian as ampliacións de rede de internet aos núcleos rurales e se poñen unhas datas de cumplimento deses programas. Nós nada máis chegar tuvemos xuntanza con unha empresa adicada a poñer en marcha esa ampliación de redes que nos puxo en coñecemento un programa que había que tiña que estar rematado en decembro do 20 e non vai a estar rematado nin por asomo en decembro do 21. E iso é porque se lle permite, cando solicitan prórrogas, seguir, se lle aproban esas prórrogas e eles o que consiguen é adicar pouca xente á ampliación desa rede, á instalación desa fibra, e alongar os plazos que tiñan que ver cumplidos polos programas polos que se licitaron con unhas datas determinadas e que se retrasan no tempo sin causa xustificada. Vamos a seguir demandando, como temos feito ata o de agora, que se cumplan os plazos e que se poñan en marcha a ampliación da rede e que chegue a canta máis xente mellor e canto en menos plazo de tempo posible, pois tamén moitísimo mellor, porque, como xa se ten dito aquí, é unha ferramenta, hoxe en día, básica para poder convivir na sociedade actual. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Díaz, de primer turno de intervención. Sí. Nada, non se preocupe. Por favor, dé yo o botón, por favor. Señor Díaz, pulse o botón, por favor. Mellorou o tema de internet hai uns anos, hai que seguir mellorando. É verdade o que di o señor Luís, máis ou menos. Hai convenios, pero non os cumplen esas compañías. E, xa sabemos o que é. Mantemento das áreas recreativas infantis, pois temos que votar a favor. Nos fixamos máis de 30 parques, hai que mantelos, entre parques e áreas de ocio. Aí é nada. As pistas da concentración parcelaria se desbrozaban, hai que seguir desbrozándoas. E todos os anos a recollida do lixo, non só nas aldeas en xeral, en núcleos como Escarabote ou na Madalena ou Cabo do Cudo, como decía Carlos, son bastante deficientes por fin de semana e algúns días, e a mellora da rede lumínica hai que seguir coa instalación de LED, como se fixo en Bealo, en Goiás, en outros sitios que fixemos. Pero que vamos a apoiar esta moción, que son unhas cousas xenéricas de debido cumprimento de gasto corrente de toda a vida. O tema das comunicacións sí que é importante no rural, e o rural é moi importante. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, algún portavoz quer falar? Vale, pois procedemos á votación do punto número 11 do orden do día. Votos a favor? 17. Polo cal queda aprobado este punto. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 12 do orden do día, o expediente 5277/2021, aprobación se procede do ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG sobre mellora de infraestructuras e seguridade no núcleo de Ponte Collans. Primeiro turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Isto é unha cuestión que xa foi motivo de debates, que xa foi motivo de conversas, e ademais moi recientemente, creo recordar. Esta é unha zona de alta densidade de peóns, en tanto que moita xente sale a camiñar diariamente facendo esta ruta, que discorre desde Boiro hasta Escarabote e logo volve polo paseo marítimo. Cada día, porque ademais eu traballo precisamente na zona de Goiáns,
e cada día pois, conto a cantidade de xente que por ali pasa e vexo tamén as condicións de inseguridade que se dan en determinados puntos desta ruta. Non? Afortunadamente, pois non temos que contar víctimas a día de hoxe, polo menos recentemente, pero temos a obriga de actuar antes, de prevenir, temos a obriga de prevenir este tipo de accidentes que poden ocurrir como consecuencia, pois, por exemplo, de que, como se di na moción, entre a pasarela da ponte e o tramo de acera seguinte, hai como uns 300 metros onde os peóns teñen que discurrir pola propia vial, pola carretera, e sin que haxa nin máis pouco 20 centímetros de arcén. Logo, entendemos que, por unha parte, hai que solventar esa situación construindo aceiras ou beirarrúas na marxe dereita en dirección a Ribeira, resolver a pontella que hai onde está baixada hacia os muiños, de maneira pois, que o mellor os arquitectos dirán como facelo, pero o mellor se faga con unha pasarela voante para que os peóns aí non teñan o risco ou ben de ser atropelados ou ben de caer abaixo do muro. Non? E logo está a marxe esquerda. E a marxe esquerda, pois, se a dereita presenta lagoas, a esquerda simplemente non ten beirarrúas. Entón, a xente que, como decía, incluso agora adoitan facer a ruta que ven por Praia Xardín e veñen sair ao Coído, se encontran en unha situación na que teñen que atravesar a carretera no medio dunha curva, na que teñen que ou ben circular por unha zona onde pois incluso hai unhas atajeas que non están tapadas, que non hai tuberías, non están canalizadas, e esta situación se dá pois a partir de aí xa hasta o mesmo núcleo da Madalena. Probablemente agora mesmo sea un pouco ambicioso pretender actuar e resolver toda a marxe de maneira íntegra, que sería o desexable, en tanto que discurre tamén polo contorno do Pazo de Goiáns, que é unha zona que contamos con que cada vez máis teña maior afluencia de visitantes, e temos que ter a responsabilidade de que a xente que se achegue aí pois o fagan unhas condicións de seguridade viaria aceptables. Por lo tanto, eu entendo que, como decía, a actuación non pode ser integral agora mesmo, probablemente non poda selo, é cuestión de estudialo tamén, pero o que sí creemos é que, polo menos, en un tramo que aborde a recta donde está a empresa de materiales de construcción Calos, se xa quen de actuar aí e construir a beirarrúa, polo menos, hasta esa zona ou incluso un pouquiño máis adiante. Pero sin olvidar, insisto, que as beirarrúas da marxen dereita son motivo de queixa constante por parte de quen transita por elas. Non se pode apartar a vista do chan porque é absolutamente automático que torzas un pé, que tropeces, que caias, porque o pavimento está en moi mal estado, o slurry, que foi o produto co que se recubreu as beirarrúas, está prácticamente desaparecido e o que hai son herbazos, buratos, en definitiva, está en un estado bastante deteriorado. Logo, por lo tanto, entendo que non resulta necesario decir que estamos a favor de que se acometan estas actuacións. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Moitas gracias. Perdón. Estamos de acordo que a densidade de tránsito peonil que hai por esa zona, tanto dos veciños que viven ali como que, da xente que agora está facendo o percorrido, como decía Carlos, por
por toda o sendeiro, pois entendemos que sí, que se debe de actuar canto antes para poder evitar desgracias. Moitas gracias, señor García. Señora Torrado, ten a palabra. Coñecemos perfectamente a situación, tanto temos coñecido porque xa levamos na pasada legislatura mocións nese sentido, na dotación de beiras rúas, na mellora da sinalización, da marquesina tamén que hai nesa zona si xa non nin está, ou porque a verdade é que era lamentable a situación na que se atopaba. Trouxémolo como moción a legislatura pasada. Despois tamén o presentamos como enmendas aos orzamentos municipais en varias ocasións. Levámolo tamén ao Parlamento Galego a través de iniciativas, tendo en conta de que era a estrada autonómica, a ver se aí sí podíamos ter algún tipo de respaldo económico por parte da Xunta para cometer este tipo de actuacións que, ao fin e ao cabo, dá seguridade vial a zona, ademais, non porque este o Pazo, sino porque vive a xente ali, porque efectivamente é un lugar onde en este momento hai moita xente que está camiñando por esas zonas, a conexión co río Coroña axuda precisamente a que circule e que pasee a xente do noso concello e simplemente por dignidade de toda a xente que vive nesas zonas que vemos que as beiras rúas donde non hai posibilidade ni siquiera existen e donde existen están total e absolutamente reventadas. Entón, creemos que tamén é unha prioridade absoluta como vimos demandando nos últimos anos. Apoiaremos evidentemente a iniciativa. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Ansoar, ten a palabra. Sí, decir que esta petición de infraestructuras e seguridade no núcleo de Pontegollans é para mellorar as condicións da vida da veciñanza. En segundo lugar, sería para mellorar o acceso ao Pazo. Non quixemos poñer o Pazo de por medio porque, evidentemente, primeiro estará a cidadanía, a veciñanza, e deso se trata. Leo textualmente os acordos. Sería: arranxo, mellora e construción, cando sexa o caso, das beiras rúas que comunican a Madalena co centro de Boiro. Segundo, mellora da pasarela peonil da ponte. Terceiro, aplicar as medidas que fosen precisas para o control da velocidade no comezo da estrada cara a Noia, segundo as técnicas e os técnicos competentes. E, por último, instar as administracións pertinentes, cando sexa o caso, a execución de tales demandas, dado que parte desas demandas caen en competencias de Deputación. Moitas grazas, señor Ansoar. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nós tamén compartimos estas demandas e coñecemos tamén as necesidades. De feito, unha das actuacións que puxemos en marcha xa, pois, ainda que pequena e que non cubre totalmente as necesidades que ali se acaban de comentar, pero, vai axudar, que xa está licitado e que van a comenzar as obras posiblemente o próximo mes ou nas próximas semanas incluso, construir na marxe esquerda, onde non existe beira rúa, un pequeno tramo de beira rúa para dar salida a esa xente que, como se ten comentado, ven andando polo coído, que poda transcurrir por esa marxa esquerda e cruzar a donde xa existe beira rúa, aínda que non este nas condicións óptimas de uso, poder cruzar con certa seguridade. Esa é unha obra que incluímos nun dos proxectos do POS e, como digo, vai a comenzar a súa construcción nos próximos días. A semana pasada, creo que foi, o alcalde visitou o director xeral da AXI para facerlle traslado das demandas, entre outras, desta zona. E a verdade é que as informacións que me traslado ao alcalde non son moi boas, non? Me fala de falta de concreción e de moitas excusas a hora de atender as nosas demandas. Entonces, temos que valorar se, aínda que a vía non é da nosa titularidade, é conveniente actuar e corrixir os perigos e as demandas que ali se dan. Tócanos traballar en ese sentido e valorar a premura e a necesidade que plantexan estas actuacións e ver se
somos quen de poñernos de acordo para construir proxectos e actuar directamente na zona, ou se o deixamos para un pos, bueno, temos que xuntarnos e valoralo. No que atinxe a inseguridade na carretera da Diputación, aí sí que somos máis incisivos, porque aí sí que temos compañeiros alá na Diputación e cada vez que nos visitan e cada vez que nos visitamos a eles incidimos non só no tramo entre Xarmea e Goiáns, que é un dos que nos parece máis conflictivos, porque hai paradas de autobús con nenos que van ao colexio e falta de ver as rúas por ambos márxenes. Bueno, insistimos tamén no lugar de Bermo, insistimos tamén no lugar de Cures, onde os veciños nos demandan tamén actuacións que corrijan a inseguridade que hai en esa vía, ¿no? E así vamos a seguir demandando hasta que nos fajan caso. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Díaz, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Eu non opino como Carlos, eu creo que é posible facer moitas aceras. O digo porque nos as fixemos. A Xunta, poucas. A Diputación, poucas. Con presupuestos municipales, bastantes. Con cargo remanente e con plan de obra municipal, bastantes. Non valen esas cousas. A Diputación, estamos esperando por a DNINE, estamos esperando por Ferreiro, estamos esperando por eso. Xa, creo que xa vai por a DNINE, vendo o señor Dera, pasamos nós, xa. Tal, pero quero dicir, mire, nós fixemos todo Escarabote aos dos lados. Escarabote, Madalena. Madalena, Escariz de abaixo. Hasta a curva, ali é Escariz de abaixo. Escariz de arriba, Escariz de abaixo, ainda que non se conozca así oficialmente. Fixemos toda a avenida da Constitución prácticamente todo lado. Vimieiro, estaba sin aceras. Da Rotonda Norte a Rotonda do Vaqueiro, non había aceras. Francisco del Río Romero, aceras. Aí arriba, Amboiro, aceras. No colexio de Cabo de Cruz, aceras. Salvador Allende, a acera do outro lado, máis aceras. E podía seguir así un pouco máis. Ou tamén as aceras que conseguimos da Diputación, sí. Dende, máis ou menos, o Miramar hasta Cariño. Tamén. Bueno, eu creo que se poden facer. Claro. Hai que facerlo, hai que ter alternativas. En canto a pasarela da ponte, evidentemente, se é culpa da Xunta, ten que facer a Xunta e hai que solicitarlo a Xunta. A Diputación, porque hai que seguir insistindo en eses retrasos, non? E, bueno, é correcto, e atina ben o señor Ansoar que depende de distintas administracións. Pero hai que moverse, porque nós non somos extraterrestres. E se fixeron kilómetros e kilómetros de aceras, bueno, queda máis severa Ochoa, non sigo ca penalización do Estatuto de Galicia, etcétera, etcétera. Bueno, eu creo que se pode facer. Ahora, moitas gracias, señor Dieste. Señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, gracias. Quería facer unha puntualización, unha anotación, porque se me pasou no primeiro turno de intervención, e é relativa á cuestión que acaba de citar Carlos. O tramo entre a Ponte Goiáns e Escarabote é un verdadeiro circuito de velocidade. Eu nacín ali, vivín ali, traballo ali, e, desde logo, as circunstancias que moitas veces se dan de risco, que a cantidad de peóns que hai polas beiras rúas e a velocidade a que transitan coches, motos, etc., denota, primeiro, que é unha zona que está moi deixada da man da Guardia Civil de Tráfico para efectuar controles, pero hasta me atrevo a dicir incluso tamén que por parte da policía local, porque ás veces están máis concentrados en outras zonas, como pode ser a carretera a Cabo de Cruz, ou a zona de Vilariño, ou a zona de Bermo, pero aquela zona parece evidente que é territorio comanche, porque ali
hai momentos en que, aínda estando acostumbrado a vivir naquela zona, danche ganas de botar a correr cando oíes o ruxido de algún coche ou o chirriar das rodas. Porque podedesme creer que, claro, aquela é unha zona é un tramo de rally. Logo, polo tanto, coincido con Carlos en que, vamos, a seguridade viaria non vai a estar completa se non se actúa en ese senso e non se lle pon freno, nunca mellor dito, a que non respeta as normas de circulación e os límites de velocidade. E aí, desde logo, hai un terreno abonado para que quen o incumpla o pague. Moitas gracias. Se llevo a contestar a esa reflexión que fai vostede, lle podo asegurar que en estes 2 anos e medio se lle mandaron moitísimos escritos por rexistro ao AXI nese sentido. Concretamente, no tramo que estaba facendo vostede, que se aumentaran as medidas de seguridade, contestaron, despois, si quer, despois do pleno, lle enseño as contestacións, que non é un tramo dun índice de accidentalidade alto e que non van tomar precaucións. Bueno, o director da AXI me dicía que éramos o Concello que máis solicitudes pedíamos. Bueno, pois, naturalmente, porque traballamos. Se lle levou informes de todo o tramo da C305, dende Ponte Goiáns hasta o Pontellón, hasta Escarabote, con todas as deficiencias, non só na calzada, no que é o pavimento, sino tamén nas aceras. Tamén un estudio que mandín facer un informe á Policía Local daqueles tramos sin acera, tramos peligrosos, de señalización, de iluminación. Bueno, chegamos a facerlle unha solicitude de que señalizábanos nós os pasos de pedóns, non la denegaron. Vale, de feito, sí que señalizamos con iluminación pública varios pedóns que consideramos peligrosos, pero a señalización con luminosos non nos permitiron, nin pagándonos. E, bueno, esta é a situación, pero seguiremos traballando para arreglar esas deficiencias. Moitas gracias. Señor García, segundo turno. ¿No? Señora Dores. Señor Ansoar. Señor Ruiz. Señor Dieste. Bueno, pois pasamos a votación, se lles parece. Vamos a votar o punto número 12 do orden do día. Votos a favor. 17 votos a favor, polo cal queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 13, e o expediente 5281/2021, aprobación se procede do ditame da moción do Grupo Municipal Dice Boiro sobre modificación puntual da relación de postos de traballo do Concello de Boiro e a equiparación salarial do Corpo da Policía Local cos demais corpos de seguridade estatais e autonómicos. Señor García, primer turno. Sí, ten a palabra. Moitas gracias. En marzo do 2018 aprobouse no Pleno a moción do Grupo de Ciudadanos de equiparación salarial dos corpos de seguridade do Estado cas forzas de seguridade autonómicas, xunto cas enmendas do Grupo do Partido Popular para a equiparación das policías locais, Boiro Novo para a equiparación de dereitos entre todos os corpos, cun resultado de 15 votos a favor, Ciudadanos 1, Boiro Novo 1, PSOE 2, ICE Boiro 2 e Partido Popular 9. Votos en contra, 2 do BNG. A equiparación dos corpos de seguridade do Estado cas forzas autonómicas xa se fixo efectiva a día de hoxe. Non obstante, a equiparación do Corpo da Policía Local de Boiro e os demais corpos de Policía Local aínda non foi tan siquiera valorada. A función primexénica dos corpos da Policía Local non teñen nada que ver cas funcións actuais, ao igual que as funcións das forzas de seguridade do Estado e das comunidades autónomas. Foron evolucionando cos tempos, tanto en número como en complexidade, principalmente dende a entrada en vigor da Lei 2/1986 do 13 de marzo, de forzas e corpos de seguridade. Lei que rexe para todos os corpos de seguridade do país con independencia da administración á que pertezcan. Non obstante, o único corpo de seguridade que a día de hoxe non veu reflexado este aumento de carga de traballo son os corpos da Policía Local. É competencia do Pleno
segundo establece o artigo 4º do Real Decreto 861/1986 de 25 de abril, polo que se establecen a retribución dos funcionarios da Administración local, establecer a contía do complemento específico, polo que está na man do Pleno atallar a actual desigualdade e acadar a equiparación do Corpo da Policía Local de Boiro co resto de corpos e forzas de seguridade, abordando unha modificación puntual na relación dos postos de traballo. Co cal, creo que teñen todo o seu direito. Simplemente. Gracias, señor García. Primeiro turno, señor Torrado. Sí, eu xa sei que Antonio acaba de chegar á Corporación Municipal e, evidentemente, o que vou dicir non pretendo ofender nin a proposta, nin a iniciativa presentada polo seu grupo, pero mira que o padre fundador dice bien, nos ten dado a matraca durante anos e anos e anos co funcionamento da Policía Municipal, mesmo en moitas ocasións nin siquiera poder algunhas cuestións polos termos como se planteaba poder debatir algunhas das cuestións que ten feito. Pero dito isto, unha que cree no servicio público, unha que cree no funcionamento da Policía Municipal, neste caso, e en todos os servicios municipais, e, ademais, que tamén creo que a igualdade de funcións, igualdade de retribucións, e hai que ter ben claro definir exactamente esas funcións. Como decía no texto que introducías ti, efectivamente, o Pleno da Corporación, a través do regulamento, da relación de postos de traballo, pode identificar ou asignar ese complemento específico, neste caso do que está planteando das policías municipais, pero seguro que hai outros servizos tamén no noso Concello que probablemente tamén habería que equiparar en moitas das súas funcións. Ese complemento específico ten que identificarse claramente con unhas funcións. Para poder equiparalo, tens que identificar o contido das mesmas, facer unha ponderación, unha valoración, comparalo co resto de corpos, neste caso, nas que sean compatibles, porque, efectivamente, hai funcións que fai a Guardia Civil que non a fai a Policía Municipal e viceversa. Aí nos vas a topar, ou nos vas a... En este momento, igual que xa votamos fai 2 anos, seguiremos apoiando a mesma cuestión, tanto no ámbito retributivo como tamén no ámbito dos dereitos laborais dos traballadores e das traballadoras dese servicio. Pero sí que falta, quizás, a esta proposta, algún tipo de anexo justificativo, xa sea informe jurídico ou económico, que efectivamente identifique que funcións hai nese outro corpo que queremos comparar que exactamente coincide cos da Policía Municipal para poder equiparar efectivamente esos postos, porque senón está claro que non é que como noutro caso, que era unha cuestión, as funcións eran prácticamente esas mesmas e era unha cuestión de índole territorial, non. Entón, baixo o noso punto de vista, a igualdade de funcións, igualdade de retribucións, e que, efectivamente, se identifique claramente cales son esas funcións e que se pondere con respecto a retribucións que haxa, en concreto, no corpo da Policía Municipal de Boiro. Entón, non temos ningún tipo de problema ao respecto. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Ansoar, ten a palabra. Ben, para benizar ao señor García pola documentación da moción, está bastante completa, pero tamén dicir que gustaríanos saber de onde parte esta reclamación, porque tamén nos tería gustado entrevistarnos con ese portavoz ou con ese colectivo sindical ou quen fora para que precisasen máis estas reclamacións.
Non sei se cos outros partidos políticos se xuntaron, ou solamente foi con o señor García ou co resto de tal. A nós gustaríanos haber tido esas xuntanzas para falarlo máis polo miúdo e directamente cas persoas afectadas. Dicir que naquela ocasión, no 2018, me parece que dixestes, nos votamos en contra porque precisamente non se facía referencia á policía local. Alegrámonos que nesta ocasión xa figure a policía local. Pero, dito isto, tamén hai que dicir que España é un Estado descentralizado. Co que eso significa? Hai unha Constitución e despois hai estatutos de autonomías. Vale que os corpos de forzas de seguridade son un corpo estatal, pero despois cobran de outras administracións. Entón, tamén, se aplicamos o mesmo baremo e a mesma cousa de equiparación, os pensionistas tamén terían que acabar cobrando igual en todas partes. Quer dizer, falta regular mellor eso. Xa o dixémolo por entón, que non era coller e decir, no, como fomos a Cataluña, vimos que ali cobraban máis, queremos o mesmo. Non, porque pode darse o caso de que a equiparación aquí en Boiro non se xa suficiente para os profesionais que aquí temos, que hai que recoñecer o traballo e como traballadores do Concello que son, evidentemente estamos a favor de que teñan todas as súas necesarias e o seu traballo ben pagado. Pero non, gustounos o desa comunidade autónoma que lles paga e que figura no seu estatuto eses sueldos para esa xente que fixo esa oposición por eses cartos, por ese sueldo, perdón, e gustanos eso, queremos cobrar igual que eso. Facelo un pouco máis riguroso. Entón, nós estamos a favor de que se siga mellorando esa proposta e nesta ocasión, pois, xa absterémonos solamente. Grazas. Moitas grazas, señor Soar. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, nós tamén vamos a apoiar esta moción, como xa fixemos as outras veces que ten vido aquí. Pero, si ben esta moción aboga por corrixir unha deficiencia no tocante á Policía Municipal, nós entendemos que debemos ir máis alá, como xa se comentou aquí en algunha das intervencións. Existe unha serie de eivas no relativo aos traballadores municipales que temos que tentar corrixir. Para eso celebramos a predisposición do Comité de Empresa no sentido de ir da man xunto co Goberno para buscar solucións á plantilla do persoal municipal. Onte mesmo na xuntanza mantida co comité, acordamos concretar ao menos datas para traballar e buscar solucións en temáticas como é a temporalidade, a consolidación de emprego, como é a búsqueda de unha modificación e actualización real da RPT para adaptala ás necesidades do Concello ou a actualización das retribucións aos traballadores municipales entre os cales. Como non pode ser de outra maneira, está tamén a Policía Municipal. Como digo, imos votar a favor e a traballar xunto co Comité de Empresa en buscar solucións no sentido que acabo de enunciar. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste, primeiro turno de intervención, ten a palabra. Bueno, noso Partido Popular, evidentemente, como ben dixo Antonio, é unha moción presentada por Ciudadanos, no que se presentaron representantes de certos cuerpos, sobre todo da Jusapol, dúas persoas aquí, pero nós emendamos daquela era o alcalde, o portavoz era Fernando Manuel García Dieguez, falamos coa policía, fomos sensibles aos pedimentos da policía, fixamos a emenda, e o señor Velo si a apoiou, ainda que foi crítico con certas funcións, se hai que reconocerlle que aquela apoiou os dous votos a favor, os que dixo o señor Antonio en contra. En canto que non teñen as funcións iguales, son moi similares. O ámbito de competencia é distinto. A noite está aí para todos, para a policía, para a Guardia Civil. O día está para aí para todos, para a policía, para a Guardia Civil. Os incendios están aí para a policía, para a Guardia Civil e máis para a Policía Civil. Os roubos, igual. Peleas, igual. Disturbios, igual. Movidas, igual. O ámbito competencial, o sistema de documentación. É máis, incluso a policía ten certos traballos que ao mellor non fai a Guardia Civil e non pode facelo, e sí ten que dar parte á Guardia Civil, porque, evidentemente, en certos casos a lei lle confiar á Guardia Civil certo poder, entre comillas, pero os traballos fanos
fanos eles. Por tanto, traballos son similares aos riscos porque tampouco a Policía Nacional ten as mesmas funcións que a Guardia Civil. Ben nos vemos nas manifestacións, quenes están e quenes non están, porque teñen distintas competencias, sin embargo, son homologables os sueldos. Sabemos que en distintas comunidades autónomas como a Cataluña se paga a Policía Municipal, se paga a Policía Autonómica de distinta maneira, e as funcións son moi pouco diferentes. Ora, hai outras funcións específicas de certos delitos que xa conlevan consigo os seus emolumentos por estar en ese tipo de riesgo, que non vamos a lembrar cales son eses delitos, que xa son xa de alto tempo, bueno, sabemos que hai un sistema de salario base, máis complementos, etcétera, etcétera, non? Eu creo que nós vamos a apoiar esta moción, eu creo que é xusto que se equiparen. Eu creo que traballan máis ou menos con respecto para a Guardia Civil, que fan unha función tremenda, pero outro tipo de función moito, vamos a decir, documental, elegante, de control, e ao mesmo tempo tamén de actuacións, de intervencións, non? Que é outro hábito, pero despois de cara a calle, estar aí na cara, son moi parecidos, non? Nos teñen o noso apoio, esperemos que se solucionen eses problemas, non? Xa está. Moitas gracias, señor Tieste. Segundo turno de intervencións. Señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, gracias. Bueno, nos vamos a votar a favor porque vemos que isto veo a pleno no seu momento, tuvo unha aprobación, creo que casi unánime, se non unánime foi aprobado. Truxo Chouza, sí, ou non, claro. Non, digo que vexo porque lle dou lectura, eu non tiña coñecemento. Da mesma maneira que tamén recoñezo que non teño coñecemento, non ao menos na profundidade que me gustaría para poder evaluar en profundidade, con detalle e con rigor o que aquí se está planteando. Recoñezo que non o teño. Pero digo que vamos a votar a favor porque resulta evidente que non ten sentido votar en contra. O único que me podo buscar é que me acaben metendo unha multa por ter unha roda nunha línea amarilla. Entonces, claro, é que me parece que eso está aprobado. Logo, bueno, pues ningún inconveniente en apoialo. Agora ben, dito isto, xa que abordamos a cuestión do persoal dos traballadores, a plantilla de traballadores do Concello, se fala de elaborar unha RPT nova, hai que facela, pero hai que facela de maneira íntegra, ou integral, mellor dito. É dicir, está por facer a RPT de todo o Concello. E dentro de nada vamos a ter que tamén estudar a situación que se xenera a raíz da demanda do persoal laboral que non teñen o recoñecemento de funcionarios e que se poden enfrentar en un momento dado a un concurso por as plazas que detentan desde hai anos, non? É unha situación preocupante que vamos a ter que abordar, creo que nos próximos meses, pero, bueno, en calqueira caso, eu o que quero decir é que creo na xusticia laboral, creo que, con independencia de que uns corpos de seguridade do Estado teñan unhas retribucións e outras, teñen que ter unha contrapartida en canto a responsabilidades, en canto a atribucións, en canto a a natureza do traballo. Teñen que ter unha concordancia, digamos. Sinceramente, non son capaz non teño a información necesaria para saber si esa equiparación que se reclama a nivel salarial concorda tamén con unha equiparación a nivel laboral. Non me cabe a menor dúbida de que a Policía Local, constame que a Policía Local desenvolve moitas veces labouras que non son, digamos, propias deles. A veces, como se decía na moción, por falta de persoal que as faga, outras veces porque están un pouco tamén de chicos para todo, pero dito isto, eu creo que ten que haber
ten que estar baseado nun principio de proporcionalidade. E logo hai outra cuestión tamén que non me parece menor, que é que isto non pode ser a aldea de Astérix. Eu creo que isto é un plantexamento que hai que facer a nivel, senón nacional, si, canto menos, a nivel autonómico, porque o feito de que a estas alturas esa moción que se presentou e non que se aprobou e que non está executada, pois igual non está ou ben porque excede o noso ámbito competencial ou ben porque non ten unha contrapartida, un informe económico que apoie ou que garante as retribucións de, creo que 17 postos de traballo na Policía Local, corrixídeme se me equivoco. En RPT aparecen 21. 21, bueno, pois, peor mo pos. 21 postos de traballo con un incremento salarial moi considerable, que seguramente é merecido, pero que temos a responsabilidade de saber que eso se pode asumir non durante un ano, senón de aquí en diante. Entón, eu insisto, nós imos a votar a favor, en tanto que nos parece que é unha reivindicación, é un dereito que teñen, e polo menos o que pedimos é que se estude con detalle e que, chegado o momento, se poña máis documentación en riba da mesa, se, ademais de nos poder tomar decisións no ámbito, pois, a veces, dos complementos salariais, que aí sí, a veces dependen son competencia do Pleno da Corporación Municipal, podemos estar meténdonos en un terreno que o mellor nos excede competencialmente. Insisto, non teño a seguridade de que isto sea así, pero non a teño nin en un sentido nin no outro. Logo, polo tanto, a miña opinión a estas alturas, lamento que non estea máis fundamentada, que non podo opinar con conocemento de causa, con máis rigor, pero bueno, a luz do que aquí se argumenta, bueno, nos vamos insisto, porque vemos que non ten sentido votar en contra, vamos a apoiar esas reivindicacións. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, segundo turno, ten a palabra. Gracias. Nada, o que comentábamos, que, bueno, nos parece discriminatorio, non, que este colectivo que non teña os mesmos direitos que os homólogos deles, non? A nivel nacional e, bueno, que non nos acordemos deles solamente cando veñen as catástrofes e cando veñen as penas. Entonces, bueno, reivindicar ese direito deles. De todas formas, quixera tamén recordar que non nos olvidemos das mencións dos axentes que tuveron aquela proeza de salvarlle a vida a aquela persona e que, bueno, que xa tamén foi aprobada en pleno e estamos esperando. No. Entonces non teño conhecimento desa... Sí, ten a palabra, señor Treos. É unha tontería. En este concello que empezamos a facela non temos unha ordenanza como en outros concellos que regule unha serie de medallas, unha serie de recoñecementos a aquelas persoas e funcionarios públicos que en exercicio do seu posto de traballo desempeñen unha función ou fagan unha actuación. É necesario, como outros concellos, ter unha normativa diferente. Temos unha de fillo predilecto, fillo adoptivo, 3 medallas de ouro, de plata e de bronce á cidadanía, pero non sirve para Protección Civil de Emerxencias e Policía Local. En este pleno acordouse homenaxealos logo. Entonces, como nós non podemos facer, a Axencia Galega de Seguridade sí pode facelo. E como se fai habitualmente despois de todos os plenos, os servicios municipais deron parte xa solicitando á Axencia Galega, Academia Galega de Seguridade, non sei exactamente o nome como é, que condecore a esos dous policías. Moitas gracias, señor. Correcto. Gracias. Muy bien, señora
Torrado, no. Señora Suar, segundo turno, no. Señor Ruiz. Señor Dieste. Muy bien, pues pasamos a votación do punto número 13 do orden do día. Votos a favor. 17, no. 15 votos a favor. Votos en contra. Abstencións e 2 abstención. Moitas gracias a todos e todas. Queda aprobado o punto número 13 do orden do día. Pasamos ao punto número 14, expediente 5308/2021, aprobación se procede do ditame sobre a moción do Grupo Municipal do PP para instar ao Goberno de España a baixar o precio da luz actuando sobre determinados impostos e costes regulatorios. Primer turno. Señor Dieste, primer turno. Sí, ten a palabra. Por favor. Sí, por favor, pulse. De forma sinxela e breve, que vamos moi ben de tempo, é o tema de ámbito nacional, con repercusión individual en todo o país. Eu creo que é un problema importante. É un problema que vai evolucionando de distinta maneira, porque esta era unha moción xa do mes de agosto, pero, bueno, como non iba a haber pleno, tal e cual, presentamos en setembro, e algunhas medidas como rebaixar o tipo impositivo do IVA, algunhas xa se produxeron de maneira por lo menos momentánea, pero tamén propoñíamos rebaixar o tipo de agravamento do imposto sobre o valor de produción da energía eléctrica do 7% ao 0%, que é un importe importante, e cada vez máis importante canto máis vale o megavatio, porque máis euros son un 7%, e tomar outras medidas fiscales para a sostenibilidade enerxética. Habría que actuar sobre o mix enerxético, renovación, modernización, modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico, para que, entre outros aspectos, que determinados costes regulatorios que se trasladan á factura eléctrica, por exemplo, a deuda do sistema eléctrico e os costes extrapeninsulares como a deuda do sistema eléctrico, sean financiados con cargo aos presupostos generales, non todos os costes. Son estes específicos, non? Simplificar o recibo da luz, para facilitar a compresión. O seu recibo da luz cambia de día a día, de hora a hora, cambia de ano en ano, un método, varios métodos, e creemos que temos que velar por que sea máis simple posible. Evidentemente, hai os gobernos dun color e do outro teñen unha laboura, creo que é unha laboura de consenso, dada a importancia do tema, e tamén poñer en marcha campañas de información dirixidas aos consumidores. Que non hai campaña acabada, porque están sempre cambiando as normas do xogo. É xinxala, eu non fago máis sangre sobre ningún tipo de política para reducir o tema, máis que me ciño a proposta de acuerdo, se vota, debate e nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Dieste. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, segundo turno, sí. Sí, perdón, gracias. Bueno, unha vez máis vexome na obriga de decir que isto é unha proposta tipo, non nos gustan as propostas tipo, porque... Sí, é o segundo, sí. Sí. Ten a palabra, señor Rodríguez, perdone. Bueno, sí, decía que... a ver, que me foiseme un pouco... Unha moción genérica. Que dixo que era unha moción genérica. Sí, decía que era unha moción tipo, por lo tanto, claro, que desde logo, como non lle poñamos un tapón á fervenza do Xallas, non vexo eu que o noso ámbito competencial teña capacidade para influir en esta cuestión. Sinceramente, me parece que excedernos no noso ámbito competencial, agollá puderamos intervir, podemos queixarnos, podemos protestar, podemos elevar protestas a donde sexa, pero realmente hai institucións no país que teñen a responsabilidade, que teñen unha retribución ás persoas que nos representan ali para defender esta situación
que non é ni máis ni menos que a protección do consumidor non só no ámbito de enerxía, senón en todos os demais. E a veces encontrámonos con que esa protección pois non existe, porque antes o falaba abaixo con dous compañeiros da corporación, esta moción perfectamente a podía firmar o PSOE se hoxe quen estuvera gobernando en Madrid fora o Partido Popular. Perfectísimamente. Entonces aquí o que estamos facendo unha partida de ping-pong e os costaleiros somos os que miramos desde a barreira como se xoga, quen gana máis, quen gana menos, pero que, ao final, os que ganan son sempre os mesmos. Isto é unha realidade, e aproveito que se presenta a moción para decilo, porque podía haber sido moitísimo máis breve decir que non imos a votar mocións tipo, unha vez máis, ímonos a abster, porque nos parece que non aportan absolutamente nada e que temos cousas urxentes, cousas importantes que nos demandan os veciños de Boiro, que aí sí que temos a responsabilidade e a competencia para resolverllas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, segundo turno de intervención. Sí, moitas gracias. Nós non vai a ser o demo, vamos a votar que sí, que o mellor funciona. Entón, os olles, vamos a apoiala. Moi ben, moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Torrado, ten a palabra. Estaba me acordando cando algún compañero desta corporación dicía que non tiña criterio para identificar as funcións do complemento específico da Policía Municipal, pois, macho, tama da luz non hai días que o entenda. Como para que o podamos entender aquí os 17 concelleiros e concelleiras que estamos nesta corporación municipal para ter un criterio fundado suficiente como para poder interpretar esta moción. Pero sí, o que sí que teño claro, algunhas das cuestións, si podo, claro, porque tamén había que ver entre liñas todo o que hai aí, pero bueno, toda a cuestión do imposto do valor da produción de enerxía, e estuve intentando documentarme do contido do mesmo, pero bueno, modificar a lei 24/2013, unha lei do Partido Popular, que vamos, que foi a deles. Xa podían haberlo regulado de outra forma. Cando falan aquí de baixar ese tipo do porcentaje, acordádevos tamén do imposto do sol, que era do Partido Popular e que despois nesta legislatura se eliminou porque evidentemente era unha cuestión que non tiña sentido que pudera agravarse esta cuestión. Os dous últimos puntos, hombre, facilitar o recibo da luz, de entender o recibo da luz, bueno, pues estaría ben que se pudera facilitar o recibo da luz, porque tampouco, evidentemente, non entende ninguén, non? Pero, bueno, eso temos feito en varias ocasións, o grupo de Bueno Novo, incluso dende a oposición, buscando asesores para, precisamente, dar información de como poder facer interpretable un pouco a cuestión do recibo da luz. Pero mira, o máis importante, que esta cuestión son, en teoría, parches. Nos entendemos que é unha política que se ven levando a cabo precisamente, inicialmente, froitos das privatizacións existentes no pasado e que agora, como vemos, desos polvos, estos lodos. Entón, ou buscamos outra alternativa, como pode ser algúns dos países que estábamos vendo, que non teñen ningún tipo de cuestión de que se podan considerar países comunistas como Francia ou Italia, están probando coa empresa de enerxía pública para poñela en funcionamento. Non nos temos por que rasgar as vestiduras e intentar buscar modelos distintos, sino que sea un parche de ahora vamos a cambiar la lei del PP por la lei del PSOE e facemos coas cuestións, sino identificar claramente que a enerxía é un dereito fundamental das familias, é un dereito fundamental tamén para a propia economía en xeral, porque forma parte do coste de produción de moitas empresas e que, efectivamente, temos que miralo desde unha perspectiva ampla e non ir facendo parches en función de que gobernen uns ou de que gobernen outros. Buscar alternativas máis globais que se teña en conta as familias, fundamentalmente, e as persoas traballadoras
que son precisamente as que peor están levando esta subida da luz e que, efectivamente, que se tomen medidas de ámbito, nos ámbitos correspondentes que non vai a ser a Corporación Municipal do Concello de Boiro. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Soar, ten a palabra. Sí, chegamos a isto, pero hai que ir a por que se chega a isto. E hai que ir moi atrás. Hai que ir a cando Felipe González estaba gobernando, cando Felipe González privatiza todas as empresas públicas enerxéticas para ter liquidez, cando eso sucede, e ainda hoxe en día os países da contorna vemos que teñen as súas empresas públicas enerxéticas, que non teñen os problemas agora que temos nós, e non é só iso grave, é que non se quere dar o brazo a torcer, que se quere seguir na mesma. E desde o respeto e do cariño que lle teño aquí aos compañeros tanto de PP e de PSOE, é que isto, si quixerades arreglalo, tíadelo moi fácil, porque tedes os consellos de administración desas empresas petaos des ministros e exministras. É que non hai outra solución máis fácil. Se vos preocupase tanto todo este problema, era cuestión de dicirle, fulanito, porque tendes, os dous grandes partidos, tendes en todas as empresas enerxéticas os vosos ministros, exministros e exministras. É algo que isto é de chiste. E, señores do PP, é de chiste que vos acabades de gobernar no Estado e que traigades esta moción, é de chiste. Xa digo, desde o cariño, pero é que non hai outra explicación. Non se pode reclamar estas cousas agora, que algunhas delas hasta non teñen moito sentido, porque aquí o tipo de gramavendo imposto sobre o valor de produción, o do 7%, vale, que foi ao cero, pero ainda que fose o 7%, non era máis con 2% de incremento no precio final. Hai que ir ao importante. E o importante sería, pois, o que estamos defendendo nos estes días, sempre, empresas enerxéticas públicas, que pode haber tamén privadas, pero que estemos respaldados por unhas empresas públicas, tarifas propias, IVAs reducidos, non é tan difícil. Pero claro, para pedir e para conseguir isto, hai que salir deses consellos de administración. Aí está ese detalle. E isto é o último tamén. Esta foto, a famosa foto do presidente co ex-presidente de Iberdrola. Isto tamén é indignante. Tan pronto se gana unha xunta, é o primeiro abrazo que se recibe. Eso xa indica moito. Polo menos disimulalo. Valeiranse os encoros, non pasa nada, redúceselle as multas, acaban de pagar, non chegan a 1.000 euros por validar todo un encoro. E é así, faise política enerxética para favorecer os lobbies da enerxía. E non hai ganas de mellorar nin de cambiar. E, sobre todo, non hai esas ganas porque vese que con eses parches que se queren poñer é que non se vai a ningún lado. Miren para eses países europeos, facer algunha que outra empresa pública, empezar desde abaixo outra vez, e sería un moi bo comezo. Grazas. Moitas grazas, señor Soar. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, dendo cariño tamén, como di o compañeiro. Nós tampouco vamos a estar de acordo con esta moción, porque solicita que os nosos compañeiros ao fronte no Goberno do Estado poñan en marcha medidas para corregir o precio da luz, e xa as teñen tomado estes días atrás. 5 medidas que estiman produzcan efectos de inmediato e podan rebaixar ese precio de enerxía ata un 30%. Por certo, un precio de enerxía que ven subindo de forma exponencial en toda Europa, casi de forma igualitaria, e o que non podemos permitir é un lavado de cara do Partido Popular que, cando goberna, lle pon un imposto ao sol e, cando se senta na oposición, presenta aquí propostas de corrección de precios. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Señor Dieste, por favor. As críticas extemporáneas. Eu non teño nada en contra do señor Felipe González, nin estuvo hasta o ano 93, 94 gobernando, desde o 82, desde o 28 de 82, nin contra o señor Aznar.
a situación non é a mesma. Hai unha diferencia abismal no precio da luz. Hai unha diferencia no sector nacional e internacional abismal no precio da luz. Vamos, abismal, xa por non decir casi unha diferencia infinita. Eu recordo cando chegaron ao máximo co Rajoy de 40 e pico euros. Ayer 217 euros. Eu acordo cando morreu o can da enfermedade esa que me baixa aquí, casi nos queiman. Por un can, a costar 40 euros. Ahora, sindicatos, indignados, nacionalistas, Europa. A situación que nos estamos demandando é a mesma que hai en Europa. E non todas están cumpridas as que dixe aquí o goberno. Hai unha rebaixa do IVA provisional e despois un intento, un amago, un paripé de cara á galería preelectoral para minimizar a baixada nas encuestas, de cara a intentar engañar políticamente a xente, e iso é o que hai en Europa. Casi prácticamente todos os países têm un IVA máis baixo que nós, pero xa hai tempo, non é de agora, non esperaron. A política no 2013 é energía, os sistemas de produción, de distribución, eran iguales, non? Antes non había produción, agora son produción e distribución, por racións, bueno, que les estiman. E lle vou dicir, señor Ansoar, eu prefiero quitar unha foto con usted que con Otegi. Me entendo o que lle digo? Unha cousa é apoiar ou estar nunha foto con un presidente dunha eléctrica nun acto calquera, como teñen moitos presidentes do goberno, do Partido Socialista ou do Partido tal, ou con calquera empresario, con un cidadano máis que hai que atender, e que recibir un despacho incluso, e que darlle a man e saludar, e se facer demagoxa. Pero a min do precio da luz, a cadáveres como outro día, en atentados terroristas, apoiar a eses grupos que mataron 12 rapaces, eso sí que é unha foto terrible. E eu teño que espetar, porque hai unha diferencia abismal entre o seu grupo, que o nombrou, e o meu. Entre usted e eu, que apoian a asesinos. Vale, están as fotos aí. Eu axudei a publicalas e chegaron ao Parlamento. Fun eu desde Francia, que ali nunha revista vasca. Estaba en La Rochelle, para que lo sepa vuestra presidenta. E se la mandé a mi presidente provincial. Eso sí que é vergonzoso, se falamos de fotos. Porque unha vida estamos sufrindo ca luz todos. Non é ir ente bueno, vale? Eu creo que con facer estas comparacións é injusto, además, hombre, socialmente. Pero onde están os que protestaban antes? A pandilla toda de izquierdas e de progresistas. É que agora podenos subir o recibo da luz cando lle queiran. É verdade, non se move ni Dios. Non hai que tomar medidas. Si hai que tomar medidas. O Estado ten que tomar as súas medidas. Nunha situación moi diferente, abismalmente diferente, donde vamos a ter un problema macroeconómico grave porque van a cambiar os costes de estrutura económica do noso país, como sigamos así, con reducións de plantas en Galicia, das electrointensivas, reducción das térmicas, que en Europa, que falan de Europa, están traballando con térmicas, e Francia está traballando con 60 nucleares, etcétera, etcétera. Eso é legislación. Maniobras de despiste as xustas. O precio, hoxe non intentar convencer a xente de que onte non foi a 217. O goberno non pode estar impasible, nem facer paripés. Non pode. Que impostos somos sobre a energía? En todos os lados. Impostos, por desgracia, hai para todo, que non debía de haber tantos. Pero o problema non son os impostos, senón como se gastan os cartos dos impostos, que a mellor gastando non podían ser inferiores. Que en eso a izquierda é dilapidar, despelfarrar gasto, políticas expansivas
que despois veñen 8 anos de crisis seguidas por poñer o gobierno de Zapatero, la Champions League, el 3 de la banca, etcétera, etcétera. Señores que me están oyendo, el recibo ha subido, el gobierno tiene que tomar medidas, no las están tomando y no se mide con la misma vara de medir a un gobierno del PP y a un gobierno socialista. Y los datos están 217 contra más de 40 euros megavatio. Yo no tengo nada más que decir que promover unas medidas que les beneficien a todos. Moitas gracias, señor Dieste. Pasamos á votación do punto 14 do orden do día. Votos a favor. 8 votos a favor. Votos en contra. O resto, non? Sí. 9 votos en contra. Abstencións, 0. Por lo cal queda... No. Perdón. Vale. Vale, unha abstención, perdón. Muy bien. 8 y abstenciones 1. Tenemos que votar otra vez. ¿Votos a favor? 8. ¿Votos en contra? 8. Abstencións 1. Voto de calidad, ¿no? Vale, como hai voto de calidad, queda denegada esta moción. Muy bien, pasamos ao punto número 15 do orden do día, o expediente 5309/2021, aprobación se procede do ditamen sobre a moción do Grupo Municipal do PP en apoio ao acceso da población aos servicios financeiros. Primer turno, ¿no? Señor Dieste, ten a palabra primer turno, si quere. Vale. Ustedes saben que está unha manifestación en Escarabote, non? Con motivo da reducción das oficinas bancarias, neste caso de a banca, en Escarabote, nos presentamos unha moción en contra desta actitud de distintos bancos, ben sexa Sabadell, Santander, Hispano, que estamos vendo tanto no rural como en calles das ciudades, etcétera, etcétera, da reducción de oficinas, vale. Entón, nós o que pedimos é instar ao Goberno de España e á Xunta, os dous, en primeiro lugar, a que tomen medidas que garantan o acceso de toda a población aos servicios financeiros con especial atención á xente maior, que é que máis sufre. Entre estas medidas estaría impulsar unha normativa que regule a atención personalizada para facer a realización dos servicios financeiros básicos cotidianos de día a día, a un precio asequible, que non se abuse, e outro instar a Xunta, neste caso, a unha loita contra a exclusión financiera, vale? Facer un regulamento, tomar medidas, continuar expulsando xunto coas administracións locais galegas en colaboración coas entidades financieras que operan en Galicia, medidas que faciliten o acceso da población aos servicios financeiros, e, e nós, na medida que podamos, facilitar todas estas cousas con espacios municipais, facilitar que é un tema moito menor para os concellos. Eu creo que o que se está facendo co tema dos bancos é un abuso, igual que co tema da luz, independentemente de que o goberno tome medidas ou non. O que están facendo os oligopolios do gas a nivel mundial, da electricidade, e todo eso, pero é evidente que os gobernos tamén teñen que tomar medidas nos distintos territorios, como outras que se tomaron en outros lados. Nós só pedimos eso, o acceso, que se garanta o acceso ao servicio público bancario de todas as persoas e no que corresponda á Xunta, e no que corresponda ao Goberno, simple e llanamente. Muy bien, muchas gracias, señor Dieste. Empezamos o segundo turno de intervención. Señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias. Bueno, imos a votar a favor da moción presentada polo Partido Popular e, sin embargo, quero decir algo, e é que non aprendemos. No momento en que se regalou unha entidade público-privada a un empresario, o mellor había que, nese momento, haber posto algunhas condicións
de minimis, para que logo se respetaran, porque se por encima regalamos o público e a cambio, por encima, logo sufrimos o abuso de aquel o que yo regalamos, pois a verdade é que non estamos parecendo moi intelixentes a hora de administrar o noso patrimonio e o noso capital. Agora, evidentemente, estamos sufrindo as consecuencias, pero, bueno, as consecuencias que, ademais, máis alá de que trascende máis alá do ámbito do servicio e a atención aos clientes. Claramente, temos en lontananza un perxuicio clarísimo para os traballadores, en tanto que van a ser prescindibles en unha boa proporción nas entidades financieras. Logo, por lo tanto, volvo a dicilo, se hai unha segunda oportunidade de que se volva a dar unha situación parecida, desde logo deberíamos aprender dos erros. Din que do que máis se aprende, pero, bueno, a verdade é que lamentable. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, segundo turno de intervención, ten a palabra. Moitas gracias. Vamos a apoiar a moción. Moi ben, moitas gracias. Señora Torrado, ten a palabra. Bueno, volvemos ao de sempre, claro. Resulta que fai uns anos tivemos que meter cartos inxentes de cartos públicos para salvar as entidades financeiras. Cando as cousas van mal, papá Estado, mamá Estado ten que ir a socorrer as economías e os capitales dos que non fixeron ben as cousas, e agora, neste momento, que ni siquiera é porque lles vai a mal o conto. Agora están retirando sucursais das zonas rurales, atentando un dereito fundamental tamén, que é un dereito de acceso aos servicios financeiros nas zonas rurais, deixando de prestar servizos, despois de haberse sadeados cos cartos de todos e de todas. Hombre, a verdad é que non ten razón de ser, pero que, ademais, ainda nun momento onde nin siquiera llevan mal as cousas. Porque, a ver, busquei algún dato da propia entidade financiera. O beneficio no primeiro trimestre de 2021 foi de 137 millóns de euros, un 9% máis do período do ano 2020. E precisamente foi aí, nese primeiro trimestre do ano 2021, cando empezou a suprimir entidades financeiras, a afectarlle tamén as plantillas de personal das entidades financeiras, e aínda se plantea que agora vamos ter que ir aos cartos públicos, á caixa de todos. Decían aí, a Xunta anda aí unha cifra de 3 millóns de euros para invertir na instalación de caixeiros automáticos. Hombre, isto non ten moito sentido, somos parvos. A ver, eu aquí agora podemos dicir, bueno, claro, pero é que non ten sentido que volvamos a este tipo de entidades que foron regaladas. Hombre, non ten sentido. Volvemos ao mesmo do outro punto. Busquemos outros modelos, busquemos outras alternativas de entidades financeiras involucradas co país, entidades financeiras que aposten polo propio, entidades financeiras que aposten polas familias, entidades financeiras que teñan como criterio a defensa do público e que efectivamente aposten polo país e aposten por dar servicio público e que non pensen no beneficio, porque, hombre, despois destas cifras que estamos dicindo, incrementar un 9% con respecto ao trimestre anterior e que empece con eso e ainda por riba, se pretende ir á Xunta de Galicia, como había algúns medios de comunicación que o decían no debate parlamentar destes días, 3 millóns de euros para invertir no público e despois incluso donar espacio, ceder espacio público gratuito ás entidades financeiras. O sea, os veciños e veciñas que queiran fazer a súa actividade económica no noso concello non lle cobramos por ocupar, por colocar un churrero ou unha de rosquillas. E agora estes que ganan 137 millóns de euros en un trimestre. Hombre, eu non podo ser cómplice de
de tirar cos cartos públicos para alguén ou para unha entidade, neste caso privada, unha entidade financiera que claramente ten beneficios e que efectivamente o está facendo para ganar máis. Porque se ainda estuveran en perdas, ainda podíamos decir, vamos a ver, pero despois de estar en perdas, de ir a rescate público cos cartos de todos, despois de malvender a empresa, agora ainda por riba deixan de darnos servicio. Esta entidade en concreto da que estamos falando, que naceu da propia esencia do pobo galego, pois a verdade é que non podo apoiar a iniciativa porque doeme os cartos públicos e creo que esa non pode ser a solución, sino que hai outro tipo de alternativas que se deberán de estudiar en profundidade e dar unha solución global e non que cada vez que hai un problema teñamos que tirar dos cartos públicos para todo. Nada máis. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Soar, ten a palabra. Ben, este é un problema igual co anterior. E recoñeceu no señor Dieste. No fondo é unha falta de soberanía política. Si me di, non é que ten que ser así porque as eléctricas dominan o mercado e agora neste caso os bancos dominan o espacio financiero, pois é falta de soberanía política. Está claro. A banca faise ca subvención de 3 millóns da Xunta para instalar caixeiros en concellos afectados por cierre masivo de oficinas. Fundiron as caixas, fundiron aquela Caixa Galicia, deronlle voltas cara a Venezuela, para eso sí, deronlle voltas cara a Venezuela, aí interesaba. Ven de volta, permítenlles que faga tamén todo isto e dalles igual. Dalles exactamente igual. Todo sexa por favorecer, din, a poboación. A poboación favorecese poñendo un banco público. Volvendo aos bancos, como teñen os países tamén da contorna. É o mesmo problema de antes. Empresas eléctricas públicas, bancos públicos. Non xente que se enriqueza das necesidades da poboación. É así de fácil. Bueno, quere seguir nesa postura e non vai a... Nos vamos a estar sempre en fronte. Xa o dixo outro día no pleno extraordinario, é que non sabe facer outra maneira. Pois, señor Dieste, se non sabe facer outra maneira, pois deixe a quen sepa facer outra maneira. Grazas. Moitas gracias, señor Soar. Señor Ruiz, ten a palabra. Nós tampouco vamos a apoiar esta moción. Apoiaríamos, en todo caso, unha moción que obrigase a entidade, a banca, a reabrir aquelas oficinas que ten pechado nestes últimos meses. Eso sí que apoiaríamos. Eso non é o que se está a plantear. Nós sí estuvemos naquelas manifestacións, tócanos xogar en este caso un doble papel, nós estuvemos tamén nas negociacións e incluso puxemos en marcha unha das propostas que aquí estás a plantear, esta de Concello de Boiro comprometes a ceder espazos municipais para facilitar a colaboración cas entidades financieras de prestación de servicios. Nós puxemos a disposición de a banca instalacións municipales para poñer ali un caixeiro que pudese, alo menos, dar servicio aos veciños e non nos fixeron caso. Que agora veña a Xunta de Galicia argumentando que llevamos a subvencionar os caixeiros. Paréceme, exagerado. Non vamos a apoiar esta moción, xa o digo, apoiaremos todas aquelas que obriguen as entidades bancarias a reabrir todas aquelas oficiñas que teñen pechados nos últimos meses. Moitas gracias. Señor Dieste. Ten a palabra. Pois do segundo turno non se pode falar, habrá que ir a votación. Este é o segundo turno e o señor Dieste o último. Fallalle o seu talante autoritario. É transparente, democrático, participativo. Gracias, señor alcalde, por estar atento. Mira, eu que quero dicir que na moción non defendemos aos bancos, a ningún banco, porque aquí parécese que se está sembrando e distorsionando o punto que se vota. E teñense que enterar os que nos están escoitando. Non estamos a favor da banca, estamos en contra da banca do que está facendo. Estamos en contra do Sabadell do que está facendo e de todas as entidades que o poden facer aquí. Podíamos falar, aparte da operación das caixas, de outras operacións, Pastor Popular, etcétera, etcétera,
practicar esta experiencia tamén eso no popular, que sabes como é o tema, eu vou falar de moitas cousas. As leyes financieras, o Banco de España non está en Galicia, o Banco Central Europeo non está en Galicia. A Xunta pode facer o que pode facer, non pode facer máis, non defendo a nadie, pero nós queremos que se conservan as sucursales, que se atenda, que a atención sexa personalizada, e que non se cerren oficinas bancarias e que os precios que non sean abusivos. Eso é o que se está votando. Vos estades facendo unha política partidista, criticando por aquí, por alá, por alá, por alá. Pero o fondo da cuestión é axudar aos ciudadanos de Boiro. E os argumentos vosos non van nese sentido. Eu quero aclararlo expresamente a xente que me está mirando ahora mesmo. O Partido Popular está cos maiores, está cos clientes dos bancos e quere atención personalizada e que non se cerren sucursales. E o resto son milongas. Moitas gracias, señor Dieste. Procedemos a votación do punto 15 da orden do día. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. 8 votos en contra. Queda aprobada a moción. Moi ben, a actividade de control, dar conta das resolucións da alcaldía, dar conta das resolucións da tesorería, dar conta dos informes trimestrais da intervención e de tesorería municipal segundo trimestre, mocións de urxencia e rogos e preguntas. Sí. Señora Suárez, diga. Gracias, señor presidente. A final do ano pasado, dentro do BNG, presentamos un escrito no que solicitábamos, debido á cantidade de atropellos e accidentes que hai na zona de Cima de Vila, na contorna da gasolinera. Ao que se me respondeu, creo que foi o señor Ruiz, que xa se falara coa Consellería, que, bueno, que no mes de xaneiro que iba a estar xa solucionado, que se iban a meter unhas luces, non sei que. Claro, pasou o mes de xaneiro, de febreiro, de marzo, abril, maio, vamos a volver co ano novo e ainda non se fixou nada, entón quería saber como estaba ese tema. Sí, a ver, é o que lle dixen antes, que nos fixemos solicitudes e viñeron denegadas. E non nos permitiron nin facernos o gasto e o coste. Se despois o que lle dicía o señor Rodríguez, despois lle enseño a solicitude e a contestación. Porque contábanos que nos lo permitiron. A verdade que non esperábamos, ainda facendo o noso gasto, que é o que se planteaba naquele momento, que nos prohibiran levar a cabo a actuación, pero a realidade é que acaba de comentar ahora mesmo, señor. Moi ben, moitas gracias a todos. Sí, señora Soar. Sí, un rogo. Nada, unhos veciños que destes así que andan a camiñar, si se pode desbrozar a costa que vai ao polígono, que está aquilo bastante mal, parece ser. Non lle escoitei? Sí, na costa de Espiñeira, arriba, a cara ao polígono. Vale, perfecto. Moitas gracias. Sí, señor Fernando García Díaz. Y también el famoso informe aquel que íbamos a pedir, que le iban a pedir ustedes esa intervención para devolver a ver si era posible devolver el dinero de los recargos. Bueno, han pasado 3 meses, tengo que esperar mucho más. Yo les rogaría que hagan la mayor agilidad, porque está bien esto de ruegos y preguntas, que hagamos ruegos y preguntas, pero bueno, por lo menos si nos contestan. A mí me vale con un no me da la gana, también. Remitín os informes esta mañá por correo electrónico. Entendo que non tuvo tempo de leelos e por iso manifesta o que manifesta. Remitín esta mañá o correo electrónico que aparece aquí para comunicarse con vostede. Moitas gracias e damos por finalizado este pleno. Moitas gracias.